tardes a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de xaneiro, a primeira, por tanto, deste ano 2026. O primeiro punto da orden do día, como de costume, é a aprobación das actas de sesións anteriores. Serían a acta da sesión ordinaria 14/2025, celebrada o 27 de novembro de 2025, serían a acta da sesión extraordinaria 15/2025, celebrada o 30 de novembro de 2025, e tamén a acta da sesión extraordinaria e urxente 16/2025, celebrada o 29 de decembro de 2025. Algún comentario sobre as actas? Pasamos entón a votar. Votos a favor? Que aprobadas por unanimidade. Dase conta tamén das resolucións da Alcaldía e das actas da Xunta de Goberno, en concreto das resolucións ditadas dende o día 24 de novembro de 2025 ata o 25 de xaneiro de 2026, e que comprenden dende os números 1398/2025 ao 76/2026, que se trasladaron co resto da documentación que se aborda nesta sesión. Tamén se dan conta das actas da Xunta de Goberno, en concreto da acta número 25, que se corresponde coa sesión ordinaria do 4 de decembro de 2025, a acta número 22 da sesión extraordinaria do día 18 de decembro de 2025 e a acta número 23 da sesión extraordinaria e urxente do día 8 de xaneiro de 2026. O terceiro punto da orden do día é a proposta de modificación da Política de Seguridade e Información do Concello de Rianxo e a creación do Comité de Seguridade da Información. Como saben, coa aprobación do Real Decreto 311/2022 do 3 de maio, polo que se regula o Esquema Nacional de Seguridade, actualizouse precisamente este Esquema Nacional de Seguridade para cumprir tres grandes obxectivos. En primeiro lugar, aliñar o dito esquema co marco normativo e o contexto estratégico existentes para garantir a seguridade na administración digital. En segundo lugar, introducir a capacidade de axustar os requisitos do esquema para garantir a súa adaptación á realidade de determinados colectivos ou tipos de sistemas, atendendo á semellanza que presentan unha multiplicidade de entidades ou servicios en canto aos riscos aos que se están expostos os seus sistemas de información e os seus servicios. E, en terceiro lugar, facilitar unha mellor resposta ás tendencias de ciberseguridade, reducir vulnerabilidades e promover a vigilancia continua mediante a revisión dos principios básicos, dos requisitos mínimos e das medidas de seguridade. Por tanto, en aplicación deste Real Decreto, é unha obrigación do Concello de Rianxo e de todos os concellos a protección da información tratada, así como dos servicios prestados, polo que se debe implantar unha serie de medidas de seguridade que se aplicarán tanto no marco organizativo como no marco operacional e de protección, entre as que se adopta a aprobación precisamente da Política de Seguridade da Información. Esta Política de Seguridade da Información debe ser revisada de forma periódica cada dous anos, ou cando haxa unha modificación debido á publicación dun novo modelo de gobernanza estándar polo Centro Criptolóxico Nacional. Na sesión ordinaria do Pleno da Corporación do 4 de abril de 2024, como saben, aprobouse a Política de Información do Concello de Rianxo. Dado que se van a cumprir eses 2 anos de vixencia da actual política de seguridade, compre a aprobación dunha nova política de seguridade que modifique a vixente e que, ademais, se adapte ao modelo máis recente de gobernanza, un modelo, neste caso, que data do 4 de xullo de 2025. A nova versión propón a creación dun novo órgano colexiado, o Comité de Seguridade da Información, así como a definición das funcións e dos roles dos membros que compoñen o dito órgano colexiado. De forma adicional, esta Alcaldía, na resolución número 255/2024 do 15 de marzo de 2024, estableceu a organización da Seguridade da Información no Concello de Rianxo, considerando as exixencias establecidas no Real Decreto antes citado no relativo á organización da seguridade e ás particularidades e estrutura da nosa entidade local, velando en todo caso pola seguridade diferenciada, de acordo co disposto no artigo 13, organización e implantación dos procesos de seguridade, creándose os roles de seguridade e atribuindo funcións a persoas ou órganos do Concello. Por tanto, o que se propón neste momento é, como os comentaba, crear o Comité de Seguridade e Información como órgano colexiado, definindo a súa composición, está no anexo primeiro da proposta,
e aprobar a política de seguridade da información segundo se recolle, neste caso, no anexo segundo, sustituindo a que aprobamos no ano 2024 ao cumprirse eses 2 anos de vixencia que establece o Real Decreto ao que antes fixen referencia. Vamos a abrir un turno de intervencións por se queredes comentar algo sobre esta cuestión. BNG. Non hai nada que comentar. Partido Popular. Boa tarde a todas e a todas. Desde o noso grupo imos apoiar esta proposta porque responde a unha necesidade clara de organización interna e de adaptación de normativa vicente. A actualización da política de seguridade de información e a creación do comité permiten ordenar responsabilidades, mellorar a coordinación e, sobre todo, garantir a seguridade e a protección dos datos persoais dos veciños e veciñas de Rianxo. Trátase unha medida técnica necesaria e responsable para asegurar unha administración máis segura e fiable. Por lo tanto, o noso voto vai ser a favorable. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Moi bons días a todos e a todas. Gostaríamos, en primer lugar, darlle a benvida aos compañeros e compañeras da corporación e a todo o público que hoxe está aquí con nós e tamén ás persoas que nos ven dos seus fogares. Hoxe é un día especial para os rianxeiros e rianxeiras porque celebramos o nacemento de Castelao, un 29 de xaneiro de 1886, e un referente fundamental da nosa cultura e identidade galega. Tamén queremos iniciar esta exposición e lembrar con afecto e solidaridade as vítimas do recente accidente de tren en Adamuz. Con respecto á moción, a proposta que nos presentades, o noso voto é favorable porque entendemos que a seguridade da información non é un trámite, senón unha garantía para os veciños e veciñas. Coa actuación desta política e a creación do Comité de Seguridade, o Concello de Rianxo protexe mellor os datos persoais, cumpre coa lei e moderniza a xestión. É un paso necesario para ter unha administración máis profesional, fiable e segura. Moitas gracias. Moitas grazas, Rianxo Común. Grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. En esta cuestión non teño nada que engadir. Pasamos entón a votar a proposta. Votos a favor. Queda... non sei, abstencións, votos a favor de Rianxo en Común, Partido Socialista e Partido Popular, e abstencións do BNG, por tanto queda aprobada a proposta. E o seguinte punto da orden do día é o convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello de Rianxo para a xestión, conservación e mellora das infraestructuras de saneamento e a mellora da mobilidade e da xestión de residuos na fachada marítima rianxeira. Como saben, con data de 11 de xullo do ano 2018 formalizouse un convenio de colaboración naquela altura entre Augas de Galicia, Portos de Galicia e o Concello de Rianxo en relación coas actuacións no dominio público portuario do Porto de Rianxo para a execución e mantemento das obras denominadas colector, interceptor e tanque de tormentas en Rianxo, así como ampliación da EDAR de Rianxo. As obras, unha vez executadas, asinouse a acta de entrega das mismas o 9 de decembro do ano 2022 e foi a xestión da EDAR asumida polo Concello de Rianxo xa en xaneiro do ano seguinte, do ano 2023. Na cláusula segunda, apartado B do convenio ao que antes aludía, sinala como obrigas do Concello de Rianxo a seguinte: asumir a explotación, conservación, mantemento e limpeza da obra realizada nos terreos de dominio público portuario, correspondéndolle o mantemento da rede de saneamento executada. Para elo, comprométese a solicitar a Portos de Galicia con carácter previo á finalización das obras a formalización do título administrativo que corresponda para regular a fase de explotación das obras existentes e construídas. Con data do 31 de marzo de 2025, por tanto, non antes de rematar as obras, por suposto, senón moito despois, solicítase a Portos de Galicia a formalización dese título administrativo que corresponde para regular a fase de explotación das obras existentes e construídas, as que antes sinalaba, o colector, interceptor e o tanque de tormentas en Rianxo e a ampliación da EDAR de Rianxo na zona de dominio público portuario. Portos de Galicia, posteriormente, remite un borrador de convenio no cal, ademais desto do que veño de falar, se aproveita para incluir outra serie de situacións pendentes tamén de regularizar e que teñen que ver co uso por parte do Concello de Rianxo da fachada marítima e cos servizos que se veñen prestando e executando nela dende fai moitos anos, incluso moitos anos antes de que se levaran a cabo esas obras ás que antes aludía. Que a sinatura deste convenio de colaboración o Concello de Rianxo asume
asume regular, mellor dito, con este convenio, o Consello de Rianxo e Portos de Galicia asumen dar solución, como dixo, a estas situacións que se veñen dando, en concreto, regular a xestión, a conservación, o mantemento das infraestructuras de saneamento localizadas na zona de servicio do porto, a mellora da mobilidade e a xestión de residuos da fachada marítima. As infraestructuras de saneamento refletidas no párrafo anterior son as que se executaron, das que falei, regular a mellora da recollida dos residuos sólidos urbanos da fachada marítima lindeira ao porto e a mellora da mobilidade viaria desta fronte, regular a conservación e a mantemento integral das zonas de integración portusidade, autorizando ao Consello, por tanto, a realizar a conservación e mantemento integral de todos os elementos das zonas portuarias e de interacción que teñen que ver con zonas axardinadas, de espallamento, etc., etc., é dicir, o mantemento dos xardíns tal como se van facendo nos últimos anos, e autorizar tamén ao Consello de Rianxo implantar e gestionar a parada de autobuses que tamén ven estando en terreos portuarios dende fai anos. Non? Por tanto, o convenio é este que comento, teñen o seu desenvolvemento na documentación, e pouco máis, abrimos un turno de intervencións por se queren añadir algo. BNG. Non. Partido Popular. Sí, gracias. Desde o Grupo Popular queremos facer referencia aos informes emitidos pola Intervención e pola Tesorería, aos que mostramos respeto pola súa labor técnica e de control da legalidade. Dito isto, tamén consideramos importante deixar claro que este convenio non supón novos costes reais para o Concello, xa que falamos de servicios obrigatorios que xa veñen prestando e que están dotados dos orzamentos municipales. Ademais, o propio expediente levanta o reparo suspensivo ao entender que non existe impacto económico adicional nin vulnera os intereses municipales, permitindo así avanzar nun convenio necesario para garantir a correcta explotación, conservación e mantenimiento das infraestructuras da fachada marítima. Por lo tanto, desde o Partido Popular, apoiamos a aprobación deste convenio porque dá seguridade xurídica, clarifica competencias e mellora a xestión de servicios básicos que afectan directamente aos veciños e veciñas de Rianxo. Moito grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Antes de nada, queríamos expoñer un pouquiño unha pregunta retórica, non necesitamos resposta. Debemos preguntarlle en base á información que nos enviades. Vemos que a obra do cambio da parada de autobuses se fixo antes de ter a autorización de Portos. Podemos decir entonces que estaríamos ante unha obra non autorizada. Non tería máis problema que se non pensáramos que hai unha parada de autobuses, que hai petóns cruzando, que hai xente que accede a ela, e ao final nos leva a pensar que en algún momento podía haber algunha caída, algún atropello, algún choque. Entonces, consideramos que debemos de coidar esas cousas e os tempos están para respetalos. Entón, se o convenio non estaba firmado por responsabilidade, porque ao final eu creo que vostede é quen debe asumir esta situación, é un poquinho complicada de defender esa posición de responsabilidade ante este feito. Desde o PSDG de Rianxo queremos empezar dicindo algo que xa expuxemos, creo que en redes sociales e que é manifesto, que somos conscientes de que esta actuación é necesaria e útil, facendo referencia ao que marca o convenio. Pero, en cambio, a situación da EDAR e das infraestructuras da fachada marítima levan anos sin unha situación definitiva e consideramos que é importante a colaboración entre administracións e moi imprescindible para poder avanzar. Agora ben, o que non se nos pode pedir hoxe non valorar a necesidade desta actuación, senón o que nos está despedindo é asumir unha responsabilidade política e xurídica dun acordo concreto. É aquí onde xorden os problemas. Estamos falando de actuacións en terrenos de titularidade de Portos de Galicia, cun plan de usos que non recolle con claridade a realidade das instalacións existentes, tal como se reflicten nos informes técnicos incorporados ao expediente. Falamos de tesourería, de secretaría e intervención. É dicir, os tres expedientes que debían de validar este acordo, os tres expedientes son expedientes desfavorables. Esa falta de adecuación previa non é menor, porque condiciona todo o procedimento anterior. Os informes de Secretaría e Tesourería son claros e coincidentes. Advirten de dúbidas xurídicas relevantes sobre a fórmula empregada. Sinalan que o convenio non ofrece garantías suficientes para o fin que pretende. E alertan de que o Concello non pode quedar comprometido
en obrigas e responsabilidades que non lle corresponden. Asumiríamos a responsabilidade de todos os terrenos que nos van a ceder. E non é certo o que comentaba o voceiro do Partido Popular, porque o estudio de costes sobre o impacto que vai ter a xestión da EDAR a 15 anos non está feito. O coste de luz de asumir todo ese espacio tampouco está feito. Non sabemos se temos que facer noso asfaltado das pistas que son das carreteras que son de titularidade de portos ou non. É dicir, hai unha serie de condicionantes que reflexan perfectamente os informes que acabamos de mencionar, que debían de levar asociado esta valoración económica. Non é cuestión de que isto eran reflexadas nos orzamentos ou non, sino que tiñan que levarla de forma expresa. Desde o punto de vista económico, o informe de Tesourería é especialmente contundente cando indica que o acordo traslada ao Concello riscos económicos futuros, sin que exista unha cobertura legal clara nin unha delimitación precisa das obrigas tributarias e financeiras derivadas desta actuación. Isto non é unha hipótese política, é unha advertencia técnica expresa. Non está asociada a ningún tipo de ideoloxía. E desde o punto de vista técnico, o que nos diría que o acordo non resolve de maneira definitiva a situación, senón que se apoia nun procedimento que deixa demasiadas incógnitas abertas. Por iso, preguntámoslle directamente, señor alcalde, creemos que esta pregunta merece unha resposta clara neste pleno. Garante vostede ao 100% que este acordo será válido ante costas para conseguir a regularización necesaria cando os informes de Secretaría e Tesourería non avalan esa situación nin aseguran que este procedimento sexa suficiente para o fin que se busca? Porque o que non é aceptable é pedirnos que votemos a favor ou que apoiemos esta proposta a ver se funciona. Queremos que este Concello non pode actuar como un banco de probas xurídicas nin asumir riscos advertidos expresamente polos seus propios servicios técnicos. E hai outra cuestión que tampouco se pode quedar sen resposta. Que se estivo facendo entón nos últimos 2 anos ao redor da xestión da EDAR? Se en 4 meses foron vostedes capaces a chegar a un acordo con Portos, que fixeron vostedes no outro ano e medio de legislatura? Que alternativas se analizaron? Hai outra alternativa que garanta que íbamos a poder dispoñer do título habilitante da EDAR de forma legal? Imos a firmar un acordo por 15 anos dunha infraestructura, na xestión dunha infraestructura tan necesaria como para Rianxo. Que vai pasar despois deses 15 anos? Expón claramente os informes que aconsellan avanzar cara a unha concesión de Manial. Tarde o que tarde, coste o que coste. Ese sería o camiño que creemos que debíamos avanzar. É cuestión de responsabilidade institucional. O caso é que deberíamos de votar a favor deste documento. Esa é a sensación que temos, porque consideramos que é importante para Rianxo ter ese convenio. Mas as cláusulas que aí se poñen e que se modificaron dos acordos anteriores non nos invitan a poder facelo porque perxudica o Concello de Rianxo. Desde o PSDG de Rianxo queremos avanzar, queremos solucións e queremos cooperación entre administracións, pero tamén queremos rigor, seguridade xurídica e transparencia. Cando os informes din que hai problemas, o noso deber non é calar, senón é dicilo alto e claro. Por iso, o noso posicionamento non é un non á actuación, é un non á forma elexida, porque Rianxo merece unha solución ben feita, legal e con todas as garantías non só en 15 anos. E para rematar a última pregunta ao señor alcalde, vai asumir, entendo que vostede, co levantamento dese reparo, a responsabilidade de calquera situación que ocurra ao respecto con este convenio? Moitísimas gracias. Moitas grazas, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Desde o grupo de goberno consideramos que este convenio que hoxe se presenta aquí é fundamental para regular as situacións que se veñen dando desde fai tempo, sobre todo no que ten que ver co tema da EDAR, o que, como saben, nos permitirá avanzar definitivamente na tramitación do PEXón. Ademais, a firma deste convenio permitirános seguir traballando na transformación da fachada marítima que Rianxo merece, que comezou recentemente co traslado de parada de bus a Sete Fogas e que daremos continuidade no que queda de legislatura.
Cabe destacar que próximamente firmaremos un novo convenio con Portos de Galicia, no cal se cederá o espacio disponible a carón do Auditorio de Rianxo, facilitando a transformación completa de toda a fronte marítima. Moi ben, moitas grazas. Vou comentar algunhas das cousas que saíron, pero en todo caso o que saiu por parte do voceiro do Partido Socialista ten que ver, dende o meu punto de vista, con non entender cal é a situación de partida e non entender tampouco cal é a solución que se pretende dar. É dicir, incluso xa comentei na exposición de motivos, e permítanme se me remonto a fai uns anos, pero que esta cuestión non é agora, non apareceu agora, a depuradora non se fixo agora. Este Consello asinou un convenio de colaboración con Augas de Galicia e con Portos de Galicia para facer unha depuradora, para ampliar a depuradora existente en terreo portuario, comprometéndose o Consello de Rianxo a asinar un convenio de colaboración con Portos de Galicia para regularizar a situación desa depuradora a futuro no Porto, cousa que non se fixo. Desde que se firmou ese convenio no ano 2018 hasta que se asumiu a xestión da depuradora en xaneiro do 23, non se fixo ese convenio. Preguntaba vostede que fixáramos nós en 2 anos. Vostedes ese tempo estuveron no goberno. A pregunta sería entón que fixeron vostedes en todos eses tempos. Nada, deixar para que veña a solución dese problema. Ademais, do que estamos falando é de regularizar a existencia de cousas que xa hai en terreos que non son nosos. Conseguir un título habilitante que xa tiña que estar de antes para cousas que xa están tendo lugar. O que estamos falando, porque comentaba cousas tan sorprendentes como quen vai asumir o gasto da EDAR. O gasto da EDAR, desde xaneiro do 23, cando o goberno que naquela altura estaba asumiu a xestión da depuradora, asumímoslo nós. A EDAR de Rianxo, desde aquela altura, costalle ao Consello de Rianxo 300.000 euros anuais. Desde o ano 23 hasta o ano actual, 300.000 euros anuais, entre os gastos de explotación e os gastos de luz. A futuro costará os mismos ou menos si levamos a cabo algún tipo de actuación ou algún tipo de medida para conseguir rebaixalos. Pero a asignatura deste convenio non vai significar que eso cambie ni moitísimo menos. Por tanto, o que se está a facer é tan simple e tan elemental como conseguir un título habilitante para o que xa hai. Porque, e ademais, permítanme a expresión, pero ten narices a cousa, que se faja unha depuradora con 14 millóns de euros firmando un convenio e asumindo a xestión a futuro, sin ningún estudo de costes, sin nada. Asumimos a xestión e xa miraremos o que facemos a futuro. Unha obra de 14 millóns, sin título habilitante. E hoxe vemos vostede aquí a pregúntame polo título habilitante para poñer unha marquesina. Ten narices a cousa. Ten narices a cousa. Daquela altura non se fixo nin estudo de costes, nin se buscou o título habilitante, nin se fixo nada. Que pasou? Non pasou nada. Non pasou nada. Agora, os que veñan, que busquen como afrontar ese gasto de 300.000 euros, e os que veñan, que busquen como regularizar esa situación da depuradora nun sitio onde nós non nos preocupamos deso. Bueno, pois eso é o que estamos a facer agora, regularizar eso, efectivamente. Temos que plasmar nun convenio que custos a futuro vai asumir o Consello de Rianxo. Bueno, pois entón vamos definir cal é o custo anual do mantemento dos Xardíns da Ribeira para o Consello de Rianxo, que vai ser un gasto extraordinario que imos ter de ahora en diante, porque desconocémolo. Hasta agora non víamos tendo ese gasto. E non significa gastos a maiores de mantemento do espacio portuario, ni moito menos, porque o que estamos facendo é conseguir un título habilitante para o que temos ali. Non estamos facéndonos nós donos do porto de Rianxo, ni nas infraestructuras de acceso ao porto. Ou pon eso no convenio. Hai que ter un pouco de rigor á hora de facer as exposicións que se fan e de alarmar sobre cuestións que non teñen sentido alarmar, creo eu. E ademais, como saben, Secretaria, cas interpelacións que está facendo de forma continua, podría dispoñer de 5 minutos moi breves. A secretaria non organiza o debate, organizo eu e pecho a turno de intervencións como sempre. Por as interpelacións que está facendo, pode concederme 2 minutos pecho eu o debate xustificar. Como pecho sempre. E añado, e ademais de todo isto que se está facendo co convenio, que é fundamental para regularizar o que existe no terreo portuario, como tamén saben, é un paso previo fundamental para conseguir desbloquear a situación do Pexón de Rianxo. Porque o Pexón de Rianxo, se está atrancado nesta altura, é porque a costas do Estado, que é, en última instancia, o xestor e o titular do dominio público marítimo terrestre, non lle consta a existencia de título habilitante para facer a depuradora. Entón, temos un problema. Entón, a maneira de ter un título habilitante é conveniar con Portos de Galicia, que é o titular do terreo do dominio público portuario,
pois que nos deixe ter aí unha depuradora. É tan simple como eso. Pero claro, como non se fixo desde o ano 18 ao ano 23, facémoslo agora. E os riscos que este Consello ten a futuro pois son os mesmos que tiña agora. Coidar un xardín, xestionar unha depuradora, etc. etc. Tan básico como eso. Entonces vamos ter un pouco de rigor a hora de facer certas exposicións que se fan e reducirse á realidade das cousas, non? Que eu creo que é moi importante do día de hoxe. Vamos a votar a proposta, votos a favor. Reacción Común, Partido Popular, abstencións, BNG e Partido Socialista. Queda, por tanto, aprobada a proposta. O seguinte punto de orde do día é o convenio entre a Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia e o Consello de Rianxo para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma da convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos para o acceso ás diferentes categorías do Corpo de Policía Local e ás prazas de auxiliares de policía. En decembro pasado, 22 de decembro de 2025, recíbese o oficio do Director Xeral da Academia Galega de Seguridade Pública dando conta que con data de 3 de marzo do ano 2018 se asinou o convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás prazas do Corpo de Policía Local entre a Vicepresidencia Primeira e a Consellería de Presidencia, Xustiza e Turismo da Xunta de Galicia e o Consello de Rianxo, o cal foi obxecto de prórroga o 22 de febreiro do ano 2022. Transcorridos, por tanto, outros 4 anos, o que corresponde é a renovación ou non do dito convenio. En todo caso, é intención do Goberno facer esa renovación, por tanto, solicitouselle a mesma a dita Academia Galega de Seguridade Pública, a cal remiteu borrador do convenio que se axunta na proposta é que, de acordo co establecido no artigo 2º do Decreto 115/2018 de 17 de novembro, ten por obxecto instrumentar a delegación polo Consello de Rianxo na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia das competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para o acceso ás diferentes categorías do Corpo de Policía Local e ás prazas de auxiliar de Policía Local. En virtude da delegación, a Administración Xeral da Comunidade Autónoma asume durante o período ao que se estende a vigencia do convenio a convocatoria e desenvolvemento de todos os procesos selectivos para as prazas do seu corpo de policía e as prazas de auxiliares de policía local, segundo as necesidades de persoal que lle sexan comunicadas polo Consello na forma e prazos establecidos no convenio e nada máis normativa de aplicación. A delegación que se fai ou que se pretende facer no marco deste convenio comprende, por un lado, a aprobación e publicación das convocatorias dos procesos selectivos coas súas bases, así como a aprobación, notificación e publicación de todos os demais actos e resolucións administrativas que dean cobertura xurídica ao desenvolvemento daqueles, o nomeamento e coordinación dos órganos de selección, incluído o aboamento de todos os gastos derivados da súa actuación, a recesión das solicitudes de participación e o cobro das correspondentes tasas, a xestión íntegra da operativa precisa para o desenvolvemento material dos procesos selectivos, a cualificación das probas selectivas e a aplicación dos correspondentes baremos de méritos. De ser o caso de que o convenio incluya a selección de persoal auxiliar de Policía Local, a xestión das correspondentes listas selectivas nos termos establecidos polo artigo 19 e 19 bis do decreto ao que antes aludía, así como todas as demais xestións relacionadas coa convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos, coa excepción que se sinala no número seguinte, no número 2, que é a delegación de competencias relativas ao nomeamento como persoal funcionario en prácticas ou, de ser o caso, como persoal funcionario de carreira e a contratación como persoal auxiliar de Policía Local das persoas aprobadas ou que obtivesen praza nos procesos selectivos. Por tanto, en resumen, o que se trata é de renovar o convenio xa vigente coa Academia Galega de Seguridade Pública que nos permite delegar na Administración Xeral da Comunidade Autónoma a execución destes procesos selectivos, por tanto, aforrar un esforzo e custos de traballo para o Consello de Rianxo na materia de selección de persoal, no que ten que ver, eso sí, no ámbito específico da Policía Local en todas as súas categorías. Abrimos un turno de intervención por si queren comentar algo. BNG, Partido Popular. Gracias. Despois de ler a documentación, chegamos ao resumen de que a renovación do convenio beneficia o Concello de Rianxo porque permite que a Xunta, a través da GAS, asuma a organización dos exames e da selección, garantindo criterios comuns, maior profesionalidade e seguridade jurídica,
Ademais, reduce a carga administrativa e os costos para o Concello, mantendo a capacidade final do normalmente do persoal. Polo tanto, desde o Partido Popular vamos a apoiar o convenio. Moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Fantástica esa exposición que fixo aí, aparte con un tono autoritario, parecendo que vostede tiña razón, pero olvídase toda esa parte, vostede olvídase dunha cuestión moi importante, que quen executou a obra en 2018 foi a Xunta de Galicia e foi Portos de Galicia. Entendo que en aquel momento, para executar esa obra, intervención, ou soltaría, ou alguén informaría... Ten que remitirse ao punto anterior se quere intervirse, e se non quere intervir, fala o seguinte grupo, como vostede desexe. Por tanto, fale do punto do que temos sobre a mesa, faga a favor. Gustaríanos poder facer eses debates de calidade que vostede nos propón sempre nos plenos, pero para eso faltan outras cousas, non só tempo. Por favor, persiñas á cuestión. Moitas gracias, señor alcalde. O Grupo Municipal emite un voto favorable ao considerar que esta fórmula garante maior obxectividade, transparencia e seguridade xurídica nos procesos selectivos, ademais de optimizar recursos e asegurar criterios homoxéneos na selección do persoal, sen prexuicio de solicitar que se faga un seguimento riguroso do desenvolvemento dos procesos e se garantan as necesidades específicas do Concello de Rianxo, e así teñan sidas en conta. Moitísimas gracias. Moitas grazas, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Pouco máis, simplemente me teño que repetir as palabras do alcalde, que non deixa de ser unha renovación do convenio existente anteriormente. Moitas grazas, votamos entón a proposta, votos a favor. Rianxo en Común, Partido Popular e Partido Socialista. Abstencións, os do BNG, queda aprobada, por tanto, a cuestión. O seguinte, o punto 6 da orde do día, é a proposta de convenio de colaboración, neste caso, entre a Xunta de Galicia e a Empresa Pública de Servizos Agrarios Galegos en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para a consolidación do sistema público de xestión de biomasa, un convenio ao que se sumaría o Concello de Rianxo no caso de prosperar a proposta. Por dar un pouco de contexto, como saben, a Lei 3/2007 do 9 de abril de prevención e defensa contra os incendios forestais de Galicia recolle na súa exposición de motivos a crecente proliferación de incendios xa naquela altura na interfase urbano-forestal que define como as áreas que abrangen o perímetro común entre os terreos forestais e os núcleos de poboación habitados. A norma propón que, ademais de medidas de carácter estrutural, deben adoptarse a curto prazo actuacións que controlen a existencia de biomasa con alto potencial combustible nas proximidades dos núcleos de poboación. A raíz da baja de lumes de outubro de 2017, na citada lei leváronse a cabo modificacións importantes a través da Lei 7/2019 do 23 de decembro de medidas fiscais e administrativas, entre elas a creación do Sistema Público de Xestión de Biomasa dos terreos rústicos incluídos nas redes de faixas secundarias de xestión de biomasa como un sistema de cooperación entre a Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia, a entidade do sector autónomo SEAGA e a FEGAMP, e os concellos que, ademais, voluntariamente se foron adherindo ao sistema. O sistema que ten por fin a prevención dos incendios forestais de modo que se consiga a diminución do número de incendios nas zonas de interfase urbana, garantindo o interese público da seguridade das persoas e dos bens. Con data do 16 de maio do ano 2019, o Concello de Rianxo notificou a adhesión ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta, FEGAMP e SEAGA, que fora asinado o 9 de agosto do ano 2018. A adhesión a este convenio permitiu ao Concello dotarse dunha ferramenta para poder xestionar a biomasa nas faixas secundarias desenvolvidas no que se denominou Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Rianxo e que se aprobou inicialmente o 28 de novembro do ano 2019. Cabe tamén destacar que a adhesión permitiu que as parroquias de Leiro e Isorna foran consideradas parroquias priorizadas, o que supuxo para os propietarios e que supón na actualidade que os propietarios de parcelas que estén en faixas secundarias que se poidan acoller ao contrato de xestión de biomasa no marco do Sistema Público de Xestión de Biomasa Vegetal e retirar as especies arbóreas prohibidas nas ditas faixas. Formalizáronse preto de 300 contratos con propietarios particulares para unhas 700 fincas, o que supón unha superficie total de 290,35 hectáreas. Insisto, desas dúas parroquias denominadas priorizadas.
Así mesmo, realizouse a inspección completa de todas as parcelas do Concello afectadas por faixas secundarias naquela altura. Máis recentemente, volveuse a solicitar unha nova inspección de todas as parcelas afectadas por faixas secundarias. Solicitouse tamén recentemente a ampliación das denominadas parroquias priorizadas a todas as do Concello, alegando para tal fin non só os incendios anteriores ao ano 2017, 18 e 19 que xa justificaran a inclusión desas outras dúas, senón tamén os incendios que se produciron dende aquela data e outros conatos ou momentos especialmente difíciles que se deron, non? Ademais, tamén se están delegando na Xunta de Galicia a execución subsidiaria en algunhas das parcelas, de acordo tamén co que nos permite o convenio en vigor ata fai uns días. O luns 29 de decembro de 2025 publicouse no Diario Oficial de Galicia a resolución pola que se lle dá publicidade ao novo convenio asinado entre a Xunta de Galicia e SEAGA en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais para a consolidación deste sistema do que veño falando. Un convenio ao que neste momento, polas razóns que xa se expuxeron públicamente, a FEGAMP non se sumou. En todo caso, entendemos que a adhesión ao convenio permitirá ao Concello de Rianxo que siga formando dese sistema público de xestión de biomasa vegetal e retirar especies arbóreas prohibidas nas franxas secundarias, dado que de non adherirnos deixaríamos de estar, por tanto, dentro dese sistema estaríamos nun valeiro instrumental para afrontar a prevención e defensa contra os incendios forestais. Resumindo, como tamén xa falamos na comisión, podemos dicir que o sistema que existe nos parece insuficiente, pero non hai outro. Entón, ou estamos no sistema ou estamos fora do sistema, cando a súa vez temos delegadas unha serie de obrigas que, sin tirar destes recursos dos que veño falando, pois resulta tremendamente difícil ou prácticamente imposible cumprir. E pouco máis. Teñen, en todo caso, o texto tamén do convenio, que introduce apenas un par de novedades que teñen que ver con ampliar os kilómetros totais de vías que podemos pedir que a Xunta limpe e 4 cousiñas máis, pero o que é o texto en sí do convenio manténse prácticamente idéntico ao anterior. Abrimos unha rolda de intervencións. Beneja non intervén. Partido Popular. Desde o Grupo Popular valoramos positivamente a adhesión a este convenio coa Xunta de Galicia e SEAGA, xa que supón un avance importante na prevención dos incendios forestais. Destacamos a mellora dos medios técnicos e económicos para a xestión da biomasa, algo fundamental no Concello como Rianxo. A prevención é a mellor ferramenta para proteger o noso territorio e a seguridade da veciñanza, e este convenio vai claramente nesa liña. Imos apoiar. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Dende o noso grupo imos votar a favor desta adhesión por unha cuestión puramente de responsabilidade con Rianxo. Sabemos que o persoal está facendo un traballo intenso ao longo de todo o ano, pero rogamos que vostedes, como persoas responsables deste servizo, coiden un pouquiño máis esas formas de comunicar cos veciños e non peguen información que sea de relevancia nos postes da luz, en marquesinas ou en casetas onde os restos veciños seguramente non interpreten ou lle coste entender que teñen que ir ali. Debemos avanzar para protexer as persoas, as súas casas e o noso patrimonio natural, e debe ser unha prioridade que non admite máis demoras. Porén, queremos deixar moi claro que isto non é un voto afirmativo con un cheque en branco, sino que é un compromiso firme para exixir melloras reais na xestión do noso monte, e a día de hoxe, señor Bustelo, seguimos á espera de saber en que lugares actuou o Concello de Rianxo en 2025 con respecto a este convenio de SEAGA. Rogamos que se axilicen os procesos que correspondan cando se trate de buscar esas contratacións
a través das subvencións e axudas da Xunta de Galicia e que non pase como este ano pasado, onde o persoal comezou a traballar pois un mes despois, co cual eses traballos preventivos pois quedaron un poquinho anulados por a data de inicio. Debemos avanzar cara a un plan municipal de prevención que sexa vivo, unha ferramenta que sexa viva e útil e non un documento esquecido ou fotocopiado nunha parede durante os últimos 2 anos. É urxente que a veciñanza teña información clara e unha cartografía exacta para saber cales son as súas obrigas e cales tamén son as obrigas do Concello. Xa que neste punto debemos de reiterar que o Concello tamén ten que cumprir coa súa obriga e limpar os terreos da súa titularidade, que xa foi advertido en moitas ocasións, ademais. E a prevención non pode esperar a que as lapas estean preto ou entrando xa nas casas. A prevención faise ao longo de todo o ano, actuando con antelación e mellorando a comunicación coa cidadanía para que todos colaboremos activamente. Doutra banda, exiximos que a Xunta de Galicia aplique un financiamento real. Como ben sinala a FEGAM, a Xunta debe asumir o custo total das competencias que nos delega aos concellos. Non abonda con asinar convenios, hai que optimizar o servicio con SEAGA e non esperar máis dun ano a que os veciños que están adheridos a ese convenio pois se lle pode limpar as súas fincas. Finalmente, dentro do noso grupo apostamos por un rural vivo. Instamos a que se apoien técnica e económicamente a proxectos comunitarios de xestión agroforestal que xa existen no noso territorio. Están moi ben os convenios que se formalicen con SEAGA ou con calquera outra empresa, pero creemos que a prevención máis intelixente é aquela que liga a seguridade coa creación de emprego e coa conservación da nosa biodiversidade. Moitísimas gracias. Moitas grazas, Reunión Común. Grazas, señor alcalde. Simplemente reiterar as súas palabras que de seguro que nesta materia hai moito que mellorar, pero que ata o momento esta é a única ferramenta que temos disponible. Moi ben, moitas grazas. Comentar que no ano 2025 se tramitaron expedientes relativos a 259 parcelas, é dicir, prácticamente algo máis de un por día hábil, 54 en Rianxo, 49 en Tarajoña, 29 en Asados, 32 no Araño, 62 en Leiro e 33 en Isorna. Das total das parcelas, limpáronse 233 parcelas, é dicir, prácticamente o 90% das parcelas, e das restantes indicar que 5 se trasladaron, os 5 expedientes se trasladaron á Xunta no marco do convenio anterior para as execucións subsidiarias que, de ser o caso, correspondan. Algúnas desconócese, é imposible dar co titular, ben por desconocemento, ben por indefinición da parcela, dado que está nos que se denominan como polígonos en investigación. E 9 das parcelas tamén que están neste momento sin limpar, está previsto que se actúe nelas nos próximos meses. Son os datos, como digo, do ano 2025. Pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Reunión Común, Partido Socialista e Partido Popular. Abstencións do BNG. Queda aprobada, por tanto, a proposta. O seguinte punto do orden do día é a aprobación da modificación dos estatutos da Mancomunidade de Municipios, na actualidade Barbanza Arousa. Unha mancomunidade que se creou mediante decreto de 2936/1974, un decreto no que se recolleron como fins da entidade os seguintes: o urbanismo, a recollida de lixo, o servicio de ambulancias, a desratización de campañas sanitarias, a luz e os sumidoiros, o turismo, a extinción de incendios, o ensino e calquera outro de carácter complementario aos anteriores. O artigo 142 da Lei de Administración Local de Galicia, estes fins, cabe dicilo, estes fins son os que estaban recollidos no decreto de constitución da Mancomunidade, non son os fins actuais. Posteriormente, houve unha modificación deses estatutos, elimináronse moitos dos que veño de relatar e centrouse a cuestión nesa palabra de turismo, que xa estaba no 74, pero que despois quedou como única.
O artigo 142 da Lei da Administración Local de Galicia recolle que a organización e funcionamento das mancomunidades se rexerá por uns estatutos co contido que naquel precepto se recolle. Pola súa banda, o artigo 143 do mesmo texto recolle con detalle o procedimento necesario para realizar a modificación dos estatutos que se inicia cunha proposta do Pleno da Mancomunidade que se deberá someter á información pública polo prazo dun mes, remitirse á Diputación Provincial da Coruña e á Consellería competente en materia de réxime local para o seu informe por o prazo dun mes. Segundo este artigo, unha vez finalizado o prazo de exposición pública e recibidos os informes solicitados ou discorrido o prazo para seren emitidos, someterase o acordo a cada seu pleno dos consellos mancomunados que debe ser aprobado, ademais, por maioría absoluta. Finalmente, remitirase copia dos acordos á Consellería de Presidencia, que neste caso é a Consellería competente en materia de réxime local, para a súa publicación no Diario Oficial de Galicia, que se comunicará tamén á Administración Xeral de Estado. Neste caso, unha vez que a proposta foi inicialmente aprobada polo Pleno da Mancomunidade en novembro pasado, emiteuse un informe por parte da Dirección Xeral de Administración Local cunha serie de observacións e propostas de correccións que xa se incluyen no texto que acompaña a proposta. Posteriormente, o 14 de xaneiro do ano 2026, fai uns días, adoptouse o acordo plenario da Mancomunidade polo que se aprobaron os estatutos da Mancomunidade. Pasa agora, por tanto, aos plenos municipais para a súa ratificación, insisto, por maioría absoluta. Por tanto, o acordo é este, ratificar a proposta aprobada por o pleno da Mancomunidade, que debe serlo por maioría absoluta, e que un cambio que se fundamenta fundamentalmente na alteración do capítulo 3º dos estatutos, o que ten que ver cos fins da Mancomunidade, competencias e formas de xestión. En concreto, no artigo 12 amplíase eses fins quedando da seguinte maneira: a Mancomunidade terá por obxectivo aunar esforzos e posibilidades económicas para a execución de obras e a prestar os servizos de interese común relacionados coas competencias que seguen: realización de xestións e execución de proxectos para a potenciación do turismo dos concellos da comarca, como hasta ahora; creación e sostemento dun parque de maquinaria e prestación dos servizos de mantemento e limpeza de vías, rutas de senderismo, espazos públicos, puntos de interese turístico e elementos do patrimonio cultural. Tamén fomento de actividades e execución de proxectos culturais e deportivos que afectan a máis de un concello da Mancomunidade. Cabe dicir que neste momento compartimos dentro dos fins actuais infraestructuras que teñen ese obxectivo, rutas de senderismo homologadas, incluso unha ruta e un camiño a Santiago de Compostela común, etc., pero resulta imposible cos estatutos actuais que se aborden propostas de mantemento conxunto, dado que os estatutos non recollen esa posibilidade. E, ademais, como entidade local que é, estamos desaproveitando tamén multitude de ocasións para dotarnos de maquinaria, de recursos, etc., no marco das múltiples convocatorias que saen todos os anos, dado que tampouco non podemos pedilos porque os estatutos desta maneira non nos facultan a prestar este tipo de servizos. No punto segundo do mesmo artigo, engádese que os fins anteriormente sinalados se poden ampliar aos seguintes: estudo, informe e execución das obras de infraestructura e equipamentos relativos cando afecten a máis de un concello e teñan lugar dentro dos municipios abrangidos pola Mancomunidade. En particular, infraestructuras vinculadas á mobilidade a través da comarca e proxectos de eficacia enerxética dirixidos a combater o cambio climático nos municipios da Mancomunidade. Realización de xestións e actividades conducentes á creación, prestación ou adxudicación dos servizos de recollida, tratamento, transferencia e eliminación de residuos sólidos urbanos de xeito mancomunado a través dos medios que en cada caso sexan máis axeitados. Servizo tamén, de ser o caso, dun servizo mancomunado de protección de animais abandonados. A inscripción aos servizos enumerados no apartado segundo precisarán da oportuna revisión das cotas e da aprobación previa por maioría absoluta dos membros do Pleno, sendo esta incorporación voluntaria para cada concello. En consecuencia, os municipios que non se acollan non terán que contribuir aos gastos que estes ocasionen. O artigo 13, ainda dentro do capítulo 3º, recolle a execución das obras ou prestación dos servizos poderá leválos a cabo a Mancomunidade por contratación, administración, arrendamento, concesión ou calquera outra das formas de xestión emitidas pola legislación vixente. É dicir, o que se pretende é, incluso cousas que a día de hoxe xa se están dando entre os concellos por separado, que a Mancomunidade os poida prestar de maneira directa ou impulsar de maneira directa como entidade local. En todo caso, como acabo de dicir,
Esta modificación non obliga a ningún dos membros, senón que faculta aos membros a facelo tanto de maneira conxunta como de maneira separada, de maneira bilateral, de ser o caso. E, ademais, tamén añado, na previsión de gasto que ten que ver co exercicio corrente, o que se prevé é centrarse na dotación de recursos humanos para a mancomunidade, é dicir, acompañar a modificación estatutaria coa creación dunha estrutura de persoal adecuada tamén a isto que pretendemos facer, é dicir, dotarnos do persoal necesario para impulsar estes cambios, para buscar eses recursos aos que queremos chegar e para levar a cabo ou para impulsar a prestación conxunta destes servizos como os que veño de relatar. Estamos falando, por tanto, dun cambio total que nos permitirá ter ese paraugas auxiliar ao que recorrer para impulsar servicios que os consellos estamos prestando de maneira separada, pero que de prestalos de maneira conxunta, ademais de facelos de maneira máis eficaz, seguro, tamén o faremos dunha maneira máis eficiente, non cabe dúda. Abrimos un turno de intervencións. BNG. Imos votar a favor. Partido Popular. Gracias. Desde o noso grupo, imos apoiar a modificación dos estatutos da Mancomunidade porque supón un paso adiante necesario. Estes cambios permiten modernizar a entidade, mellorar a súa organización interna e dotala de maior flexibilidade no funcionamento e na xestión económica. Iso tradúcese nun sistema máis eficiente, con mellor control financeiro, aforo de costos e unha mancomunidade máis útil e adaptada ás necesidades actuales dos concellos. Por lo tanto, imos a aprobar. Bueno, moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Valoramos a modificación dos estatutos como un paso, creemos que importante cara a eficiencia e a mellora dos servicios mancomunados, pero creo que ao mesmo tempo temos que facer unha reflexión e valorar se realmente estamos preparados para asumir esa xestión de servicios mancomunados e se nós mismos creemos en eses servicios e creemos en ese relato que se está transmitindo. O decimos porque na documentación e nas exposicións públicas que o actual presidente da Mancomunidade remarca como un dos obxectivos principales pois mancomunar os servicios de recollida de animais. E recentemente pois vimos que o Concello de Boiro e o Concello de Rianxo pois firmaron un acordo para facer ese proxecto de forma bilateral, digamos. Co cual non somos capaces a comprender realmente cal é a intención sobre esta mellora dos estatutos cando dous dos concellos pois deciden facelo ao marche da Mancomunidade e non aproveitar as infraestructuras que hai xeradas, por exemplo, na Pobra do Carmiñal ou mesmamente en Ribeira. Desde o Grupo Socialista queremos deixar claro, como xa manifestamos, que non cuestionamos a existencia nin a utilidade da Mancomunidade. Consideramos que é importante para solucionar e expoñer situacións da nosa comarca, pero creemos e consideramos que en este caso concreto, e unha vez que temos a oportunidade de falar da Mancomunidade, creemos que hai un problema de formas, non é o cuestión do fondo. E cando falamos das formas, falamos creo que da palabra máis reiterada en este pleno durante esta legislatura, que é a transparencia, a lealdade institucional e o respeto a este pleno e a veciñanza de Rianxo. Este grupo municipal fixo a vostede unha pregunta non hai moitos meses sobre se a Mancomunidade incrementara a súa aportación se o Concello de Rianxo incrementara a súa aportación á Mancomunidade. E vostede reiterou que non, que o Concello de Rianxo non se incrementou esa aportación. Non é cuestión do incremento, que non consideramos que estea mal, sino da forma, señor Bustelo. Vemos recentemente na documentación, na dación de contas, que vostede asigna un documento onde afirma que a Mancomunidade ou que o Concello de Rianxo aporta 10.000 euros máis á Mancomunidade. Entonces, eu creo que esa falta de transparencia, de lealdade institucional e o uso da mentira para ocultar, non sabemos moi ben o que, porque ao final é un dato irrelevante, con decirnos, oye, pois incrementamos 10.000 euros, xa está, acabouse, non ten repercusión ninguna. Justificar para que se fixo e apoiar o traballo que o Concello de Rianxo está facendo na Mancomunidade. Optou vostede por outra vía, bueno,
pois cada quen utiliza a estrategia política que quere. Vémolo, insistimos, como unha falta de transparencia, un acto que hoxe tiña que ser para recoñecer o traballo da Mancomunidade, pois temos que remarcar un poquinho esa pérdida de credibilidade ante a veciñanza por cuestións menores como esta. Cuestións menores, señor Bustelo. Que traballo lle costaba decir a verdade a este pleno? Que traballo lle costaba expoñer a este pleno por que se cambiou o proxecto de rehabilitación do liceo e por que se optou por a Casa do Mar? Por que non houve ese debate no pleno? Entendemos que vostede é o alcalde de Rianxo e ten a capacidade de representar o noso concello na Mancomunidade. Faltaría máis que non pensáramos e faltaría máis que non defendéramos. Pero o que expoñemos aquí hoxe é algo que pasa aquí en Rianxo e que temos que defender a posición de Rianxo na Mancomunidade. Temos que defender a Mancomunidade? Por suposto que sí, pero que temos que defender a posición de Rianxo. Teremos ocasión seguramente neste pleno de falar sobre ese posicionamento. O Partido Socialista vai presentar unha serie de enmendas para expoñer e reforzar ese papel que debe ter o pleno ante a modificación de proxectos ou ante calquera situación que se dea na Mancomunidade. Poderase ver como que queremos entorpecer, que queremos ralentizar, que queremos... Non queremos. O que queremos é poder participar, ter transparencia e ter a información directa do alcalde, que non a tiñamos que ver en redes sociales, que non a tiñamos que ver en prensa ou que non nos teñamos que enterar polo veciño ou pola veciña do terceiro. Por isto, presentamos as seguintes enmendas. Reforzar nos acordos, enviamos a proposta a Secretaría para poder incluir as enmendas nos acordos. Paso a ler. Primeiro, aprobar as modificacións dos estatutos da Mancomunidade de Municipios Barbanza e Arousa nos términos recollidos no acordo adoptado por o Pleno da Mancomunidade en data 14 de xaneiro de 2026, conforme ao procedimento establecido no artigo 143 da Lei 5/1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia. Segundo, mandato expreso aos representantes do Concello de Rianxo na Mancomunidade. O abeiro do disposto nos artigos 22.2 da Lei 7/ do ano 1985 do 2 de abril, que regula a reguladora das bases de réxime local, o Pleno do Concello de Rianxo acorda que os seus representantes nos órganos da Mancomunidade, como primer punto, non poderán votar favorablemente a ningún proxecto, servizo ou actuación mancomunada que non conte previamente co acordo expreso do Pleno do Concello de Rianxo. Non poderá aprobar modificacións orzamentarias, compromisos de gasto nin acordos que impliquen o incremento das achegas económicas do Concello de Rianxo sin autorización previa do Pleno de Rianxo. Este mandato terá carácter vinculante no ámbito institucional e político do Concello de Rianxo. Terceiro, control e información ao Pleno municipal. En exercicio das funcións de control e fiscalización que corresponden ao Pleno municipal, conforme a legislación de réxime local, establécese a obriga de que os representantes do Concello de Rianxo na Mancomunidade dean conta con carácter semestral ante o Pleno municipal da seguinte información: proxectos e servizos en execución ou previstos, situación económica e orzamentaria da Mancomunidade, achegas económicas realizadas ou previstas polo Concello de Rianxo, acordos adoptados polos órganos da Mancomunidade con incidencia para o Concello. Punto cuarto, solicitude de modificación futura dos estatutos da Mancomunidade. O Pleno do Concello de Rianxo acorda instar ao Pleno da Mancomunidade que o abeiro do artigo 143 da Lei 5/ do 1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia inicie o procedimento de modificación dos estatutos coa finalidade de reforzar os mecanismos de control dos concellos membros, garantir a intervención previa dos plenos municipais na aprobación dos novos servicios mancomunados, establecer maiores garantías de control sobre as obrigas económicas asumidas polos concellos integrantes e, como punto número 5, notificación. Dar traslado dos presentes acordos á Mancomunidade de Municipios Barbanza e Arousa para o seu coñecemento e efectos oportunos. Moitísimas gracias. Gracias, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Como saben, levamos moito tempo falando da necesidade de que a mancomunidade de municipios sexa tamén unha mancomunidade de servizos.
Nestes últimos anos, o labor da entidade vense centrando no ámbito turístico, mais en paralelo, os gobernos dos municipios que a forman veñen desenvolvendo actuacións conxuntas para acadar obxectivos comuns. Sen ir máis lonxe, recentemente anunciamos efectivamente a intención de promover co Concello de Boiro a creación dun centro compartido para a acollida de animais abandonados que, con esta modificación estatutaria que agora se levará a cabo, este tipo de actuacións, por exemplo, poderían ser impulsadas pola propia mancomunidade. Polo tanto, se ben a modificación non obriga a nada, permite que se exploren situacións das que moito temos falado, mais nas que non se avanzou tanto. Moi ben, moitas grazas. Por tanto, sometemos a votación a proposta tal e como se formulou inicialmente, non recollendo, por tanto, as achegas formuladas por parte do Partido Socialista. Votamos a proposta, votos a favor. Reanxo en Común, Partido Popular e BNG, abstencións. Señor secretario, o noso voto vai ser favorable. A cuestión é non hai que debatir estas emendas que propuxemos ao acordo que vamos a votar. Se non están aceptadas, non hai que debatilas. Ah, vale, perfecto. Repetimos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto é o punto 8º, que é a proposta da aprobación da participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Consellos, o denominado POS-2026. Ten a palabra o Conselleiro de Obras para comentar as actuacións. Boas noites. A proposta do Goberno para este POS-2026 é de destinar unha parte importante para gasto corrente, sobre 333.700 euros, que nos permitirá seguir co plan de mantemento de vías municipais e mellorar o firme destes viais, tales como fixemos este ano nas Cortes, en Somoza, Asadelos, Paradela, etc. E tamén dar un paso máis no aforro no gasto de suministro eléctrico para acollernos ao acordo marco da FEMP. No ano 2023, a facturación do gasto eléctrico superaba os 700.000 euros e tanto no 2024 como no 2025 estamos por debaixo dos 500.000. Esperamos que, acolléndonos ao acordo marco da FEMP, a facturación aínda sexa un pouco menor. Despois, na parte de investimentos, propoñemos como investimentos dúas obras de ampliación da rede de abastecemento nas beiras da AC305. A primeira, que é de Ourolo a Burata, que instalaremos unha nova rede de abastecemento de 690 metros de longitude, que dará continuidade a que xa está existente en Fonte Susán, no cruce de Fonte Susán a Paradela, e irá hasta os límites do Concello de Rianxo con Boiro. Disporá dunha tubería de auga na marxe dereita baixo a senda de formigón e baixo a beira rúas de baldosas existentes. Segundo lugar, e de forma paralela executaránse 5 topos para dar continuidade da rede en núcleos ou grupos de casas da marxe contraria. Cabe destacar que estes núcleos estas casas teñen moitos problemas de abastecemento, sobre todo no verán, porque, teñen traídas veciñales e ten os problemas que todas as traídas teñen. Estes topos serán colocados, 3 deles, en cruzamento de vías municipais para dar continuidade ao núcleo correspondente e os 2 restantes serán instalados para dar servizo a grupos de casas da outra marxe da estrada onde non existe beira-rúa ou senda polo que dispoñer unha nova liña de auga longitudinal. A nova rede estará disposta por unha tubería de 90 milímetros e en continuación coa existente e ata o cruzamento da Burata na marxe dereita, onde se realizará unha reducción a 75 milímetros. Os cruzamentos dos topos que van dar ás vías serán de 75 e os que van dar aos grupiños de casas que hai ali serán de 63. A outra obra proposta tamén na beira da AC305 é a que vai desde a aldea da Pousada ata a Capela. Unha nova liña que dará continuidade á rede existente que remata diante dun local comercial existente no lugar da Pousada cunha tubería de 160 milímetros. Esta liña será alongada ata o cruzamento para Traba, onde se realizará un cambio de sección con paso de tubería a 140.
Neste cruzamento deixarase instalada tamén unha saída para un futuro ramal e unha boca de rego. A partir do cruzamento alongarase a mangueira de 140 uns 90 metros para dar servicio ao maior número de vivendas que hai polo lado do norte da estrada, onde se realizará un topo de 140 para continuar co mesmo tipo de mangueira de 140 pola beira sur, dispoñendo 260 metros, ata conectar coa mangueira existente de 140 milímetros. Esta mangueira existente de 140 milímetros vai desde o cruce da Capela hasta Xens, hasta o cruce, a pasar o cruce das Miráns, o que isto permitirános darlle servicio a toda a reta do Araño, prácticamente. En frente ao cruzamento para o colexio da Capela disporase un novo topo de 140 milímetros para pasar a conexión á marxe norte e deixar a previsión de ramais de do lado, sobre todo para dispoñer un ramal que chegue ata a fronte do edificio principal da Escola Unitaria. A Escola Unitaria actualmente abastécese dunha treida veciñal, ainda que ten un sistema de clorado dentro da escola, e así con esta obra a escola quedará abastecida tamén ca auga de Rianxo. Esta nova rede irá completada ca execución dun ramal para dar continuidade no futuro a distintos ramais, como a Carballal, con un diámetro de 90 e a instalación de outro de diámetro 63 para a conexión dunhas vivendas agrupadas entre o cruce de Carballal e a cafetería Nova Era. E despois propoñemos para o pós complementario propoñemos a obra a renovación do paseo, que é a continuidade da obra que tivemos, que trouxemos ao pleno fai 15 días. Esta podese dividir en dous tramos, un tramo que vai desde onde acaba a fase 1 do paseo, que é a que trouxemos aí atrás, ata a Ponte de Madeira, e outro tramo que vai dende a Ponte de Madeira hasta o final da Praia da Torre. Tamén se cambiarán as lousas de pedras estas por 15 centímetros de cemento reloteado. Deixaránse os adoquíns este na Praia da Torre, os que hai por detrás dos bancos, e cambiaránse tamén as fontes cos tipos que puxemos antes, e nada máis. Moi ben, moitas gracias. Abrimos intervencións, BNG. Gracias. Nos imos a absternos, xa que non se negociou nin se debateu nada con nós sobre este punto. Partido Popular. Gracias. Desde o noso grupo entendemos que este punto é importante para Rianxo, por iso imos apoiar a aprobación dos proxectos incluídos do post-2026. Falamos dun plan que garante recursos, como tamén gasto corrente, permitindo manter servicios públicos básicos e dar estabilidade ás contas municipais. Queremos destacar especialmente as actuacións de ampliación da rede de agua municipal, tanto en Taragoña como no Araño, que dan resposta a unha demanda veciñal clara e melloran un servicio esencial como é o abastecemento de agua potable. Tamén é relevante o investimento no paseo marítimo, unha actuación que contribuye á mellora dos espacios públicos, á seguridade e á calidade de vida da veciñanza, ademais de ter un impacto positivo a nivel social e económico. En resumo, trátase de proxectos útiles financiados pola Diputación que permiten avanzar en servicios básicos e infraestructuras sin comprometer a sustentabilidade financeira do Concello. Por responsabilidade, pensando no interés xeral de Rianxo, o noso voto será favorable. Moitas grazas. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. A proposta do post-2006 da Diputación da Coruña pois dota ao Concello de Rianxo dunha capacidade económica para executar unha serie de obras que, sin esa aportación sería complexo executar. Consideramos que son obras interesantes para o Concello, tanto que se executen en Taragoña como que afecta ao Araño, así como a mellora do paseo marítimo. Pero non podemos deixar pasar por alto a realidade que hai detrás desta situación, é que seguimos destinando fondos públicos a execucións de obras de saneamento
de abastecemento e temos un contrato en precario dende 2016. Si demos este paso de iniciarnos na política municipal foi exactamente para solventar este tipo de situacións, porque senón seguiremos ca mesma dinámica que os últimos 10 anos. Entendemos que hai que poñerlle fin á situación que se está vivindo con respecto a esta situación. Hai que poñerlle fin a ese suposto reequilibrio de máis de 400.000 euros e reiteramos unha vez máis que estamos destinando cartos do POS a uns fins que se podían haber solventado por outras vías, e consideramos que ese debe ser o contrato máis importante no que debía estar traballando o Concello de Rianxo. Máis alá de poder valorar as obras, porque todas as obras que se executen son interesantes para a veciñanza, o que votamos de menos é outra vez exactamente o mismo, que é ese proceso participativo onde se lle atendan as demandas que se propuxeron durante todo o ano e durante toda a legislatura do Partido Socialista. Aínda hai demandas que están sin executar, que se corresponden a 2024, que formaban parte dese acordo que se rubricou do Partido Socialista con Rianxo en común, e concretamente nos falta unha serie de situacións que, a pesar de que solicitamos información, tampouco a vemos reflexadas en este documento, nin a partir dese de 300.000 euros que se vai destinar a gastos xerais. Falamos de que o Partido Socialista condicionou un voto favorable para apoiar o cambio dun crédito extraordinario, creo que era, que estaba supeditado á compra dunhas vivendas. O Partido Socialista emiteu un voto favorable para poder desbloquear ese proxecto. É dicir, confiou no grupo de goberno en que se executaría esa obra que o Partido Socialista reflexaba en ese acordo. 2 anos despois, esa obra está sin executar e facemos referencia á barandilla do pabellón municipal de Rianxo, o pabellón Chema Abuín. Creemos que é interesante, por menos, que se nos explique por que non está incluída esa obra en este POS, e en todo caso que pasou con ese importe e por que non se nos informou de que se modificou ou non sabemos moi ben o que pudo pasar ao respecto. Votamos de menos ese diálogo nas xuntas de voceiros para poder debatir entre todos os grupos e facer aportacións e poder axudar a este goberno en minoría a chegar ao pleno cunha proposta amplia e que representara realmente os intereses da veciñanza. Falamos de cuestións tan básicas como a continuidade do saneamento en Isorna, como solventar os problemas a recta de Quintáns, onde, ademais, vostede lle prometeu que se iba a executar e a resolver esa situación en 2023. Facemos referencia a diversos asfaltados, como aquel que solicitaba o Partido Popular de mellora do acceso ao Colexio Obrea Segade. Votamos de menos que non haxa proxectos de mellora da seguridade. Votamos en falta moitos proxectos e nos parece significativo que hoxe no pleno se alabe esa proposta de cambio do firme do paseo marítimo, cando en 2024, co pleno que está gravado, o Partido Socialista trae unha proposta para modificar por fases o paseo marítimo, o firme do paseo marítimo. Eu creo que é de recibo que a recoller ese pleno, expoñerlle a veciñanza e que escoiten cales son os argumentarios de cada quen. Evidentemente, foi un voto de abstención, o único voto favorable foi o noso. Entendemos que todos os proxectos, señor Bustelo, como resumen, son ben acaídos. A nós nos parece que todo o que se propoña e beneficia a veciñanza se leve a cabo, pero votamos en falta que vostede tome esa iniciativa e lidere vostede un goberno no que o diálogo debe imperar, donde os espacios de traballo positivos deben aparecer, e ese creo que debía ser o camiño que tiña que tomar un goberno realmente responsable. Moitísimas gracias.
Moi ben, moitas grazas. Votamos a proposta. Votos a favor. Rianxo en Común, Partido Socialista, Partido Popular, abstencións, a do BNG queda aprobada. Por tanto, a proposta, o número punto 9 da orden do día, é a moción do Grupo Municipal do BNG na defensa da sanidade pública galega, a proposta da Plataforma Só Sanidade Pública de Galicia. Sí, ten a palabra a voseira para comentar a... Moitas gracias. Tal como dixo, esta é unha moción proposta pola plataforma que nos pide que presentemos hoxe aquí como moción. Paso a ler a exposición de motivos. A Xunta de Galicia do PP leva anos empeñada na destrución sistemática do sistema sanitario público galego para abrir o camiño á súa privatización e crear así unha sanidade dual segundo o nivel de renda. Este proceso estáse acelerando perigosamente, co desmantelamento e as barreiras de acceso á atención primaria e o crecemento e falseamento das listas de agarda. O Sergas desvía a miles de pacientes dos hospitais públicos aos privados, concertados e non concertados, aos que rega con centos de millóns de orzamento público, mentras crecen de maneira exponencial os seguros privados, que ademais de ser unha estafa, non resolven os problemas de saúde da poboación e xeran unha brecha de desigualdade social. Dende a plataforma Só Sanidade Pública de Galicia, consideramos que a política sanitaria da Xunta de Galicia pode definirse como injusta e perversa, porque beneficia a privada cos nosos impostos aos hospitais, empresas multinacionais, fondos de investimento, laboratorios farmacéuticos, empresas que fabrican equipos tecnolóxicos, profesionais corruptos e a unha minoría de poboación privilexiada. Perxudica a maioría da poboación, especialmente a infantil, persoas maiores, enfermos crónicos, embarazadas, etc., poñendo cada vez máis trabas para acceder a centros de saúde e hospitais. Polo tanto, traemos a pleno as seguintes propostas de acordos. Instamos ao Concello de Rianxo a transmitir á Xunta de Galicia o noso rexeitamento a esta política sanitaria e manifestar que a poboación galega nunca vai permitir que se destrúe e privatize a sanidade pública. Instamos ao Concello de Rianxo a manifestar o seu apoio á convocatoria da manifestación de SOS Sanidade Pública de Galicia en Compostela este domingo o 1 de febreiro do 2026 ás 12 dende a Alameda de Santiago de Compostela. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Nada, desde o Grupo Municipal do Partido Popular queremos deixar claro que defendemos unha sanidade pública, universal e de calidade, como un servicio esencial para todas as veciñas e veciños. Aínda que non compartimos as formas nin o tono desta moción. Parece que o único culpable que hai aquí é o Partido Popular e que só pasa en Galicia todo isto. É unha cuestión de interés xeral, por responsabilidade, pensando no ben común de Rianxo, imos a apoiar a cuestión por motivos de que tamén nos imos ao médico, necesitamos deses servicios esenciales. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Dende o Partido Socialista de Rianxo queremos amosar o noso apoio firme a esta moción que recolle unha preocupación compartida creo que por toda a veciñanza, que é a defensa dunha sanidade pública digna, accesible e con recursos suficientes. Debemos de remarcar que este domingo hai unha manifestación en Santiago convocada por esta plataforma SOS Sanidade Pública en defensa da nosa sanidade, co cual animamos a toda a veciñanza a que participe, a que acuda o vindeiro domingo a Santiago e expoñer realmente as situacións que estamos vivindo no noso día a día. Recordarlle tamén que a partir deste martes empezan as convocatorias e as concentracións diante do Centro de Saúde de Rianxo, que tivemos unha asamblea aberta coa plataforma e promovida por este grupo, porque consideramos e remarcamos que, ande que esteamos amparados ou detrás da plataforma SOS Sanidade Pública, debemos de poñer a Rianxo no centro da atención con respecto ao ámbito sanitario. Debemos de promover este tipo de propostas, invitamos a veciñanza a que participe e tamén informamos que avanzaremos tamén na creación dun grupo de difusión para poder avanzar na comunicación sobre este tipo de situacións e que a veciñanza de Rianxo estea informada sobre todos os procesos que se van acordando. Moitísimas gracias.
Moitas grazas, Rianxo en Común. Moitas grazas, señor alcalde. Non cabe dúbida que é preocupante a situación que hoxe en día vivimos con respecto ao acceso ao sistema público sanitario. Estáse normalizando, por exemplo, que na atención primaria haxa que esperar entre 7 e 15 días para ter unha cita, situación que provoca unha saturación constante dos PAC ou das urxencias hospitalarias, ou mesmo ter que chegar a esperar en torno aos 12 ou 15 meses para ser atendidos por un especialista nun centro hospitalario. Esta situación, como é evidente, trasládase ao noso centro de saúde, onde non se cobren as vacantes prometidas desde fai meses. Como entendemos que esta situación é insostible e precisamos dunha actuación inmediata, o noso voto será favorable. Ademais, tal e como fixo o portavoz do Partido Socialista, gostaríame recordar e invitar a todos os veciños de Rianxo que este domingo, 1 de febreiro, temos unha cita ás 12 da mañá en Compostela, da man de SOS Sanidade Pública, baixo o lema Mobilízate para defender o teu dereito á saúde, para a cal hai dispoñible unha liña de autobuses para facilitar os desplazamentos. Por outra parte, tamén recordar que a partir deste martes 3 de febreiro, cada primeiro martes de mes, retómanse as concentracións diante do Centro de Saúde de Rianxo ás 7 da tarde para reclamar a cobertura do 100% das prazas de todas as categorías, un PAC a tempo completo, unha ambulancia dispoñible 24 horas e a recuperación do reforzo de pediatría. Moi ben, moitas grazas. Votamos entón a proposta. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. O punto 10º da orde do día é unha moción tamén, neste caso do grupo do PSOE, en relación á sesión de competencias por parte da Xunta dos Consellos en materia de patrimonio e a defensa da autonomía municipal. A palabra ao consello do grupo. Gracias, señor alcalde. Fixamos unha pequena modificación nos acordos. Proponemos como unha emenda que podemos a facer a lectura de forma continua ou prefere que faga a lectura inicial e depois faga por separado. Perdón. Sí, no, ahora non. Gracias, señor alcalde. Bueno, explicáballe que propuxemos unha modificación na moción, no que corresponde a un dos puntos dos acordos. Se prefire que lea a moción inicial e depois se faga esa modificación do punto 2 dos acordos. Defenda a moción e depois con tal de que lea os acordos tal e como se propoñen definitivamente para que conste na acta. Está. Perfecto, moitas gracias. A exposición de motivos. O Concello de Rianxo, como a administración máis próxima á veciñanza, ven asumindo de maneira continuada competencias impropias, especialmente en servicios sociais, cultura, educación e mantemento do patrimonio, sin que estas vayan acompañadas dos recursos necesarios. Recentemente, a Xunta de Galicia ven de ceder novas responsabilidades aos concellos en materia de patrimonio, trasladando obrigas de conservación e mantemento sen garantir medios técnicos nin financeiros suficientes. Esta cesión non supón unha descentralización real, senón unha transferencia de cargas que incrementa a presión sobre a tesourería municipal e comprende a viabilidade local. A propia FEGAM, entidade representativa do municipalismo galego, ven advertindo do risco que supón para os concellos asumir competencias sin os recursos correspondentes, reclamando un trato previsible, estable e respetuoso coa autonomía local. No caso de Rianxo, existen exemplos claros de actuacións desequilibradas da Xunta de Galicia que evidencian inversións sesgadas e condicionadas por criterios partidistas. Entre elas, destaca a falta de actuacións estructurais suficientes nos colexios municipais como o CEIP ADR Castelao e o CEIP Brea Segade, onde as necesidades sinaladas polo Concello e a comunidade educativa non recibiron a mesma atención que actuacións decididas directamente pola Xunta noutros municipios. Ademais, o modelo de subvencións con prazos límites inasumibles obriga ao Concello de Rianxo a adiantar fondos propios ou renunciar a proxectos necesarios, xerando dependencia e unha situación de sumisión institucional incompatible coa autonomía municipal que debe caracterizar o goberno local. Dende unha perspectiva socialista, defendemos que sexan os propios concellos, mediante plans de viabilidade municipais, quen decidan as súas prioridades de gasto e investimento, sen imposicións nin tutelas, garantindo que os recursos cheguen realmente onde máis se necesita.
Con respecto aos acordos, instamos ao Pleno de Rianxo a aprobación dos seguintes acordos. Como punto número 1, instar a Xunta de Galicia a garantir calquera cesión de competencias en patrimonio ao Concello de Rianxo vaya acompañada dos correspondentes recursos económicos, técnicos e humanos. Acordo punto número 2. Apoiar as reclamacións da FEGAM en defensa dunha relación institucional coa Xunta de Galicia que respete a autonomía municipal e atenda as prioridades reais de cada concello, manifestando que o actual modelo de financiamento do servicio de axuda no fogar é insuficiente ao non cubrir o custe real do servicio e instando a Xunta de Galicia a garantir o financiamento do 100% de dito custo, avanzando cara a un modelo xusto, suficiente e estable en coordinación coa FEGAM e o Goberno de España, incluindo a posibilidade de promover accións xudiciais contra a Xunta de Galicia para exixir o cumprimento das súas obrigas de financiamento no ámbito das súas competencias, no caso de non producirse avances efectivos. Punto 3. Exixir á Xunta de Galicia unha política de investimentos obxectiva e equilibrada, evitando criterios partidistas que atendan ás necesidades reais de Rianxo, especialmente en materia educativa e patrimonial. Instar á Xunta a revisar os prazos das convocatorias de subvencións, evitando situacións límites que comprometan a Tesorería Municipal e a execución de proxectos necesarios. Punto 5. Defender que sexa o Concello de Rianxo mediante plans de viabilidade municipais que determine de forma autónoma as súas necesidades de gasto e investimento. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Abrimos intervencións. BNG, Partido Popular. Gracias. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo queremos deixar claro que este acordo, aínda que axiliza os trámites para as persoas que o solicitan, supón ao mesmo tempo un incremento importante de carga de traballo, das obrigas técnicas e de responsabilidade administrativa para o Concello. Falamos de procedementos que, aínda sendo moi rápidos para a veciñanza, son complexos. Requiren medios técnicos, persoal cualificado e unha correcta cobertura xurídica. Por iso entendemos que calquera cesión de competencia debe ir sempre acompañada de recursos, financiamento e garantías eficientes, para non sobrecargar a administración local. Desde o Partido Popular defendemos a cooperación entre administracións, pero tamén a realidade do día a día dos concellos. E creemos que a moción debería enfocarse máis nesa realidade e non só da simplificación do trámite. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Nesta ocasión estamos totalmente de acordo coa proposta. Efectivamente, cada vez é máis frecuente que os concellos teñamos que asumir competencias que non nos corresponden. Sin ir máis lonxe, como responsable do servicio neste concello, cando facemos referencia ao servicio de axuda no fogar, é a Xunta de Galicia quen ten o 100% das súas competencias, mais somos os concellos os que seguimos asumindo a responsabilidade en canto aos recursos humanos, ademais dunha importante carga económica. Ben, é certo que esta mesma semana recibimos a nova por parte da FEGAM dun importante avance de cara aos vindeiros anos, xa que a Consellería de Política Social sube dos 12 euros hora actuais ata os 16 euros para este mesmo ano, os 17 euros para o 2027 e os 18 euros hora para o 2028. Aínda así, non renunciaremos ao obxectivo final de que o financiamento do SAF sexa coberto na súa integridade pola Xunta de Galicia e o Goberno Central. Este servicio, como outros moitos, que non nos corresponde á Administración local. Moi ben, moitas grazas. Votamos entón a proposta. Votos a favor. Rianxo en Común, Partido Socialista. Abstencións. BNG e Partido Popular. Queda entón aprobada a proposta. O punto que figuraba na orden do día como 11º foi retirado. Pasamos ao punto 12º, que é a moción do Grupo Municipal tamén do Partido Socialista relativo ao Plan Estratégico de Mobilidade e denuncia pola imposición do novo Plan de Transporte da Xunta de Galicia. Ten a palabra o voceiro. Gracias, señor alcalde. A mobilidade en zonas rurais como Rianxo non é só unha cuestión ambiental, senón un dereito básico que garante o acceso ao traballo, a educación e a sanidade. Non obstante, o Grupo Parlamentario Socialista denunciou recentemente que a Xunta de Galicia está a impoñer un novo plan de transporte sen escoitar aos veciños, desbotando as alegacións presentadas por Rianxo e as súas parroquias, tal e como sinalou a diputada Patricia Iglesias. A Xunta volve dar as costas á comarca do Barbanza, cun plan que ignora as necesidades reais do territorio. Esta situación agrava deficiencias que o Grupo Municipal identifica en varios ámbitos. Rexeitamento de alegacións,
dificultade xeográfica, a veciñanza segue sen acceso efectivo ás liñas directas que chegan comparadas insuficientes a Rianxo, falta de intermodalidade, inexistencia dunha coordinación real cos horarios de ferrocarril dos nodos de Catoira, Dodro, Padrón ou Boiro a nivel de autobuses. Ademais, o Concello de Rianxo tamén ten responsabilidades nesta materia e que actualmente se traduce, entendemos que nun abandono do rural. Faltan liñas circulares interparroquiais e de servicios en horario de tarde que atendan a realidade do noso Concello, deficiencias en infraestructuras, mal estado de marquesinas, falta de señalización e necesidade de explorar vehículos adaptados ás pistas rurais. Non falamos por falar, sino que recollemos demandas de moitos veciños, por exemplo, que se tuveron que ou non poden acceder a servicios que dispoñemos no casco urbano, simplemente porque o transporte deixou de pasar por donde antes o solía facer. Pode ser necesario avaliar unha nova licitación do servicio de transporte, priorizando aspectos que hoxe limitan o seu uso, para evitar un sistema deseñado só para cadrar papéis desde os despachos. É imprescindible avanzar cara a un modelo baseado en lanzadeiras efectivas, servicio por demanda con microbuses e infraestructuras dignas, entre outras solicitudes. Os acordos que se propoñen, o Pleno do Concello de Rianxo insta ao Goberno Municipal a exixir á Xunta de Galicia a revisión inmediata do plan, posicionándose formalmente contra a imposición de horarios e rutas que desbotaron as alegacións veciñais. 2. Realizar unha auditoría municipal de infraestructuras e servicios avaliando o estado das marquesinas e elaborando un estudio técnico de rutas rurais. Liderar unha fronte común con concellos limítrofes Catoira, Dodro, Padrón e Boiro para demandar unha mobilidade intercomarcal coordinada e eficaz. O Pleno do Concello de Rianxo tamén insta a Xunta de Galicia a rectificar o plan de transporte e atender as alegacións o plan de transporte e atender as alegacións desbotadas, garantindo frecuencias e lanzadeiras que cubran necesidades médicas, laborais e educativas, dignificar as paradas e a seguridade investindo na renovación de marquesinas, garantir a disponibilidade de plazas, asegurando que os autobuses que pasan por Rianxo non cheguen completos e cumpran estrictamente horarios e calidade da frota, digitalizar os servicio con apps e GPS e habilitar a posibilidade de reserva de bonos mensuais. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas, Beneja. Moitas gracias. Nós vamos a votar a favor desta proposta porque, entendemos que estamos de acordo e, de feito, dentro do BNG tamén presentamos alegacións a esta proposta. Porque entendemos que hai eivas moi importantes, nomeadamente a falta de comunicación ca provincia de Pontevedra, sobre todo co Concello de Catoira, onde está a estación de tren, que é usada por casi todo o mundo na comarca. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Desde o Grupo Popular compartimos a preocupación dos veciños e veciñas de Rianxo pola mobilidade. O transporte público non é unha cuestión ideolóxica, sino un servicio esencial que debe funcionar. Por iso, imos apoiar esta moción, porque creemos necesario revisar e mellorar o plan para que responda mellor ás necesidades reais da xente, con máis diálogo, máis coordinación e solucións eficaces. Moitas grazas, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. A ninguén se lle escapa que o servicio de transporte na nosa zona é mellorable. Como todos saben, son continuos os atrasos e mesmo non é raro que algún autobús directamente non pase. Temos falado desta problemática en varias ocasións neste mesmo pleno. Recibimos con certo entusiasmo o feito de que se lle puxera fin ao contrato que viña regulando a prestación do servicio, en tanto que entendíamos a redacción do novo proxecto como a posibilidade de corrixir todas esas deficiencias que vimos sofrindo desde fai moito tempo. Entendemos tamén a redacción do novo proxecto como a oportunidade de introducir nel os cambios e os avances necesarios para fomentar o uso do transporte público entre os municipios da Bisbarra, así como con Santiago de Compostela. Neste senso, cabe sinalar que para a proposta inicial que se fixo desde a Consellería competente se tiveron en conta moitas das achegas formuladas desde os alcaldes da Mancomunidade, mas tamén é certo que nesa proposta inicial botamos en falta a cobertura de importantes zonas do noso municipio. Así se lle ven trasladando á Consellería competente.
Entendemos que para corrixir as deficiencias das que falaba e para fomentar o uso do transporte público, o servizo ten que cumprir dous requisitos fundamentais, ademais de moitos outros. Ten que ser fiable e ten que ser rápido, mais isto non se pode dar a costa de eliminar rutas en zonas nas que se ven rexistrando un importante volume de usuarios. Agardamos que desde a Consellería se leven a cabo as modificacións oportunas para que se cumpran os obxectivos sinalados. Entonces, pola nosa parte, aquí estamos para traballar neste sentido e, nesta ocasión, imos a apoiar a proposta. Sí. Gustaríanos remarcar unha situación que creo que é de interese mencionala. En novembro do 2023, e falo ben, novembro de 2023, este grupo municipal, lonxe e afastado desa proposta que nos queren trasladar, de que, embarullamos e criticamos e, fixamos unha proposta de mobilidade. Falábamos de mobilidade intercomarcal, falábamos de conexións con Catoira, con Dodro, con Padrón, con Boiro, falábamos de APPs, falábamos de GPS, das líneas, e creo que hasta repartíramos un papel para ver de forma gráfica como se correspondía ese proxecto complexo, para poder entendelo. Falábamos de aparcamentos disuasorios, falábamos de mobiliario rural, expoñíamos unha serie de situacións que eran interesantes para Rianxo. Insisto, 2023. Nos acordos que establecían, mencionamos realizar un estudio sobre o plan de mobilidade do rural, realizar un proxecto de sendeiros verdes, diseñar rutas de autobuses acorde ás necesidades dos veciños e veciñas de Rianxo. O punto 4, que é un punto creo que é interesante para debatir, trasladar a mancomunidade a Arousa Norte e ao resto de concellos implicados, Catoira, Dodo, Padrón, este proxecto, e que sexa invitado á presentación os grupos que conforman o pleno municipal, porque consideramos que debía de haber participación deste pleno. Instamos á Xunta de Galicia a realizar un estudio sobre o plan de mobilidade comarcal no Barbanza, con especial atención á parada de Rianxo, e coordinar este sistema intercomarcal con buses de liña directa, sistemas lanzadeiras. Punto 2. Implementar nos autobuses sistemas de GPS vinculadas a unha app para reservar, entre outras cousas, para que a xente de Rianxo simplemente por geolocalización, por onde está ubicada Rianxo, queda fora dos autobuses. Permitir reservas mediante esa app, elaborar unha campaña de grande alcance dirixida á información deste servicio. Estamos todos de acordo, creo, non? Sí? Pois o feito é que esa moción o Partido Socialista votou a favor, Rianxo en Común votou en contra, o PP abstúvose e o BNG votou en contra deses acordos. Non houve ninguna proposta de emenda, non houve ninguna proposta de corrección. É dicir, votamos en contra do que despois, do que agora estamos reclamando. 2023. En 2023. E ese é o traballo que había que facer. Xuntarse cos grupos, xuntarse ca veciñanza, cos colectivos, con quen usa o autobús e trasladarlle. É que desconocemos, señor Bustelo, de verdade, desconocemos cal foi a defensa do alcalde de Rianxo na mancomunidade con respecto a este servicio. Nós o que vimos foi unha alegría inicial cando saleu a reestructuración das líneas, porque vostede o publicou nas súas redes que era unha boa nova para Rianxo, e unha vez que despois, houve esa exposición social e onde se analizaron realmente as rutas, vemos que Rianxo quedou, creo que nun segundo plano, non, en un plano desaparecido. E vostede borrou a súa publicación de forma acertada, porque é o que debía facer. Insisto, señor Bustelo, estamos aquí para poder apoiar, recolla esa moción, lidere un proxecto na mancomunidade e busque que sean solidarios con Rianxo o resto dos concellos, porque quen ten o problema non é Ribeira, nin Puebla, nin Boiro. O problema ten o Rianxo. Lidere, fagan o mismo que fixeron ca AP9, fagan unha comisión de seguimento, exixan á Xunta de Galicia que corrixa esta situación, pero de forma mancomunada, porque lle afecta aos veciños de Dodro, afecta aos veciños de Catoira, afecta aos veciños de Padrón, afectanos a todos, nós os máis perjudicados. E iso o expoñemos en 2023, señor Bustelo.
eu creo que é importante que empece a mirarnos con outra perspectiva. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Non falta que recordo para que son os turnos de réplica, en todo caso non son para o que acaba de facer, como ben sabe, pero aproveito para comentar as preguntas que me formulou. Parece difícil relacionar unha proposta que trouxe vostede en novembro de 2023 co novo proxecto da Xunta de Galicia que saliu a exposición pública a finales de 2025. Vostede un visionario, xa sabía que a Xunta de Galicia 2 anos despois iba a facer un proxecto con todas esas eivas que vostedes no 2023 xa sinalaban. A verdade é que non soubemos ver esa situación, non? En todo caso, soubémola ver agora, e ten a unanimidade do pleno, debe vostede celebralo. E ainda así, imagínese, non saiu adiante aquela proposta da que falaba, e ainda así fixámoslle caso, porque efectivamente no ámbito da mancomunidade redactouse unha proposta para crear unha serie de líneas que beneficiaban o conxunto da mancomunidade, unha línea rápida con Santiago con parada, unha única parada por municipio, unha línea que chamamos línea da costa que unira os municipios do Barbanza para dar servicio aos veciños de Rianxo e que fora máis doado que na actualidade e con frecuencias moito máis rápidas trasladarse a servicios tan necesarios como é a Seguridade Social, a Oficina de Emprego, Facenda, etcétera. Non? Esas propostas que, insisto, se fixeron no ámbito da mancomunidade, que lideramos os alcaldes da mancomunidade, trasladóuselle ao conselleiro da área, personalmente. Despois, os 4 alcaldes naquela altura trasladámoslas tamén, aínda antes de que salira o proxecto a exposición pública, trasladámoslle nunha rexuntanza presencial á directora xeral de mobilidade e ao seu equipo técnico. Despois saiu o proxecto, no proxecto incorporou estas propostas que nos formulamos e non atendeu a outras circunstancias, non? Entón, que se fixo a partir dese momento? Ter unha primeira reunión telemática coa directora xeral para trasladarlle esa situación, ter reunións cos colectivos que lideraron no ámbito veciñal esas reclamacións para conocer o seu posicionamento e a partir de aí volver a trasladarlo á directora xeral nunha segunda reunión. A partir de aí houve outra terceira reunión co subdirector xeral na que se insistiu na necesidade de corrixir esas situacións e incluso se abordaron tamén distintas vías de solución neste momento e tamén a futuro que tuveran que ver tamén co servicio municipal. Entón, eu creo que, non sei, igual se me escapa, non? Pero eu creo que no ámbito da mancomunidade co que acabo de relatar fixos un traballo importante que está plasmado no proxecto. No ámbito individual do Consello de Rianxo en relación ás cuestións que quedaron por resolver, en particular en Rianxo, eu creo que tamén se fixo un traballo importante por parte de quen corresponde, que en última instancia do seu alcalde. Non sei se lle parece insuficiente, pero tamén me parece aventurado estimar que sería culpa de quen lle fala que o proxecto resolva todas as situacións ou non. Nós facemos o que temos que facer, que é con lealdade institucional trasladar as inquietudes dos veciños, trasladar o que non nos parece oportuno, como tamén é, cando se nos fai caso, reconocer que hai avances nese sentido. En todo caso, como xa manifestaron as persoas que interviron, a proposta conta con unanimidade, que é o que corresponde dadas as circunstancias e dado o que vimos na proposta formulada inicialmente e formulada tamén unha vez que se pechou o plazo para a presentación de alegacións. Entón, votamos a proposta, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Antes de pasar aos rogos e preguntas, como saben, notificouse a intención de incluir dentro da orden do día unha proposta, que é unha proposta de autorización do uso dun espacio municipal. Por resumir, e xa a partir de aí facemos todo xunto, por resumir, a Asociación de Veciños do Araño todos os anos fai un esforzo importante por pedir acollerse a líneas de axudas que a Diputación da Coruña pon a disposición das entidades veciñais
suele pedir estas axudas para a adquisición de material moble que se emprega para as distintas actividades que fan ao largo do ano e para mellorar tamén aqueles espacios veciñais da parroquia, non? Cousa que hai que reconocer e agradecer, sinceramente. Neste caso, o que pretenden é solicitar esa axuda para instalar uns elementos de ximnasia, de mobilidade destinados ás persoas maiores e, bueno, pretenden instalalos nun espacio no entorno do Centro Cultural da Capela do Araño, que é de titularidade municipal. Evidentemente, a Diputación para cando menos valorar a solicitude solicita ben certificación da disponibilidade de terrenos ou ben a autorización do titular dos terrenos, neste caso do Concello de Rianxo, e correspóndelle ao pleno do Concello de Rianxo dar esa autorización. Por tanto, por eso se trae esta proposta e traese fora da orde do día porque o plazo de contestación ao requerimento é de 10 días hábiles e, por tanto, puxose en conocemento do Concello esa circunstancia fai uns días e corresponde esa urxencia. Entón, temos que votar a inclusión e despois votar a autorización, non para poñelos, a autorización para pedir para dar esa autorización para que podan pedir a axuda e despois, se finalmente ya dan, pois utilizarán eses espacios, non? Entón, votamos a inclusión, votos a favor, unanimidade, e votamos tamén xa a proposta. Non sei se queren intervir algún voceiro. Sí, un Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Bueno, facémoslo basicamente para resaltar a labor que está facendo a Asociación de Veciños do Araño, xunto tamén co resto de asociacións de veciños do resto do Concello, pero resaltar a actividade que está tendo esta asociación en concreto, e nos parece unha iniciativa moi acaída a instalación dese parque biosaudable. O que sí que queremos é facer unha puntualización, porque na ubicación que se nos amosa no proxecto debemos de pensar que os rapaces tenden a xogar, tenden a tirar a portería. Entón, xusto a ubicación onde se puxo é un espacio de xogo. Entendemos que o Concello fixera ese esforzo por dotar de seguridade a xente que pudera estar de forma compartida, o espacio de xogo xa habitual, esa pista polideportiva na capela, co espacio onde se vaya a implementar ese parque biosaudable. Rogamos que sea o Concello quen asuma esa situación para evitar cargas añadidas á asociación. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta. Votos a favor, unanimidade tamén, e agora si pasamos aos rogos e preguntas. BNG. Moitas gracias. Bueno, antes de nada quería disculpar a ausencia prácticamente de intervencións por parte deste grupo, porque por causas persoais non puden asistir ás comisións nin preparar a documentación. Entón, as miñas disculpas. Traio 3 rogos. Se me permite, non hai nada que disculpar, quero dicir, os voceiros voceiros e conselleiros, responsabilidade, tiña que facer. Agradezo o xesto, en todo caso, pola parte que a mí me corresponde, os voceiros, conselleiros da oposición tamén, os do goberno, pero da oposición particularmente, teñen as súas ocupacións, ademais das súas propias situacións vitais, e ademais fan o esforzo de vir aquí cando menos cada xoves, de ter que preparar os plenos, etc. Por tanto, ás veces o día a día é incompatible, lamentablemente, ás veces o día a día é incompatible co exercicio da política, ou sea que, pola parte que me corresponde como presidente, faltaría máis. Continúo. Gracias. Rogamos se mellore o firme detrás da Clínica Vella. Rogamos tamén que se mellore o firme da pista de Abuín que vai á Aldea Maldita, que xa comentamos nun pleno anterior. E rogamos tamén que se mellore a limpeza no cuartel vello, o que é correspondente ás zonas comuns, as escaleiras e os baños, xa que, algúns usuarios nos comunicaron deficiencias na limpeza, falta de papel higiénico, entón, nada máis. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Tenemos algunha pregunta. Unha é sobre o pabellón deportivo de Rianxo. Xa do último pleno o Partido Socialista mencionou as deficiencias que ten.
bueno, estamos vendo que, bueno, por motivos que vemos do pabellón este día, sigue habendo esos problemas de goteiras importantes. Por lo tanto, queríamos saber como están esas obras, volver a repetir un pouco o que fixeron do seu día o Partido Socialista, porque é interesante que son instalacións casi prácticamente non son novas, pero bueno, que están en bo estado e con estas filtracións vaise a empeorar, non debía de ser o caso. Por outro lado, teño outra pregunta, temos unha pregunta, que é a mellora dos pasos de peóns, porque estamos comprobando que coa climatoloxía adversa que temos durante o inverno, pois temos, bueno, pois a visibilidade é moi escasa. De feito, eu voto de menos, polo menos, non sei se é por a edad ou por o que é, de que o pintado debía ser máis a menudo, para que se vira un pouco máis, xa que non hai unha visibilidade óptima, como se fora de día, pois polo menos intentar ver as persoas que cruzan eses pasos. A min me costa traballo, pero tamén mo dixo para algunha xente. É dicir, é necesario, pois, de alguma maneira, un mellor acondicionar esos pasos de peatóns importantes que temos do Concello, donde hai menos visibilidade, pois acompañalos de algo de LED ou algo, porque unha vida vale máis que todos os cartos do mundo. Por outro lado, tamén temos o tema da balustrada, a balustrada do Campo de Arriba, que, polo visto, volveu a caer un tramo, ou tiraron, non sei se foi vandalismo ou que foi, o que sí que apareceu tirado. Gostaríamos saber tamén se a largo plazo ou a corto plazo se vai a facer algunha actuación sobre esa balustrada. Dos rogos, vamos cos rogos, sería, temos varios, a zona da pista cara á iglesia do Araño. Rogamos que se actúe con urxencia para repoñer un espello caído na zona da pista que sobre... que pisan aquí, Dios mío. Bueno, nada, que hai un espello aí, está tirado. A maiores hai un cable da luz creo que de telefonía que está tamén tirado por o suelo. Non é que este colgado, está totalmente tirado. E polo menos, pois, intentar botarle unha man. Estamos vendo que, bueno, hai un problema de iluminación. Últimamente, pois, a min cadrama ir moito por cara a Pontevedra, sobre todo de noite, e vemos que exigimos sin alumbrado da parte de Rianxo do puente de Catoira. Bueno, pois, tomar un pouco de medidas sobre eso, porque este día concretamente xa non era só eso, non era só o puente, sino tamén a rotonda anterior e toda esa zona que comprende esa rotonda estaba toda sin alumbrado público. Non sei a quen lle corresponde, entendo, bueno, hai unha parte que sí que sei a quen lle corresponde, pero outra non. Marquesinas en mal estado, é dicir, rogamos que se revisen varias marquesinas que presentan deficiencias. No lugar do regueiro faltan cristais. Na vaqueriza, os laterais están sujetos con bridas colocadas por un particular como solución provisional. Consideramos necesario actuar para garantir a seguridade e a dignidade destas infraestructuras. Alumeado público a C3301, carretera Isona-Rianxo. Rogamos que se proceda ao arranxo das deficiencias existentes no alumeado público na estrada comarcal a C3301 no tramo de Isorna. Retirada de pancartas en mal estado, é dicir, tanto en Catoira, antes da ponte, como en Rianxo, da rotonda onde comeza, bueno, onde está o de Castelao. Hai dúas pancartas, non teñen uso de ningún tipo, é dicir, rogamos que as quiten porque non ten sentido unha pancarta que non está facendo o seu objetivo tela colgada e facendo unha bandeira. Iso non é unha bandeira, hai que puñela ben ou puñela de novo ou retirar do estado que están, porque están totalmente destrozadas. Aparte que, bueno, que a peligrosidade que pode ter, que se cae, pode caer a un coche e ter un accidente. Isto non é, parece unha broma, pero non é unha broma, por lo menos para min. Peche da autovía do Barbanza. Veciños trasladarnos que existen tramos da alambrada da autovía do Barbanza en mal estado, o que pode provocar a entrada de animais na vía, co seguinte risco que ten para a seguridade viaria. Rogamos que se notifique esa situación ás persoas responsables da vía, especialmente na zona da entrada da autovía cara a Rianxo, é dicir, da rotonda que está antes da entrada. Aí, polo menos, unha persona que vai a correr, pois, bueno, pois non lo comentou, que había bastantes buratos e que era importante tomar medidas sobre eso. Asfaltado incompleto na zona do antigo campo de fútbol, por detrás. É dicir, durante o verán realizouse actuacións do asfaltado na zona situada por detrás de Felipe Cés, xunto ao antigo campo de fútbol, quedando o asfaltado incompleto, aproximadamente 3/4 partes. Non 3/4, é ao revés, unha cuarta parte, perdón.
Rogamos que se explique por qué non se completou a actuación e se está previsto co rexistro de eficiencia. Bueno, desde o noso grupo queremos tamén trasladar unha demanda veciñal. Consideramos necesario instalar máis papeleras no núcleo urbano de Rianxo, xa que en moitas zonas son insuficientes. De feito, de fai, pois non sei, pero 5 anos para aquí, pois igual se retiraron ou non se repuseron polo menos 10. Entonces era importante, aínda que non sean as 10, poñer algunha máis. É importante ter Rianxo limpo, e canto máis papeleras, máis limpeza vai haber. No caso das praias, o problema principal non é o seu uso, senón que moitas papeleras están en mal estado ou directamente non foron repostas. Por iso, preguntamos ao Goberno Municipal se ten previsto repoñer e renovar as papeleras nas praias, así como mellorar a dotación xeral tanto no casco urbano como no litoral. Grazas. Moi ben, grazas, persoal. Gracias, señor alcalde. Aquí, sí, está. Perfecto. Vale, empezamos cas preguntas. Neste pleno non tuvemos oportunidade de poder enviar as preguntas por rexistro. De todas formas, creo que temos preguntas do pleno anterior ainda sin respostar, co cual sería interesante por parte desta alcaldía que así o fixera. Permítame empezar con un rogo, un único rogo para depois seguir xa cas demandas veciñais. Este creo que é un rogo do Partido Socialista, que se cumplan os acordos nas convocatorias das comisións informativas, porque o que é incompatible é que organicemos a nosa vida laboral para poder cumplir cas obrigas a nivel político. Acordouse unha serie de datas para esas comisións informativas e ao final moitas veces nos vemos obrigados a doblegar ese esforzo que vostede remarcaba de forma positiva por parte da oposición. Bueno, pues a veces nos lastra poder facer ese traballo que nos encomendou e nos encomenda a veciñanza. Con respecto ás preguntas, seguimos e seguiremos hasta a obter a resposta, porque non é capaz a respondernos. Na relación de facturas que vostedes se siguen enviando e amosando, e despois de preguntarlle de forma reiterada se o exercicio de 2024 estaba pechado coa aprobación do crédito extraordinario en novembro, creo que foi novembro, outubro de 2025, a resposta foi que sí. E estamos vendo agora que se aparecen facturas que non estaban en esa relación inicial que vostedes se amosaban en aquel momento. Facturas de 2024. E en ese medio en esa relación que nos envían aparece o pago dunha factura correspondente a instalación dos focos no campo municipal de Vilas, que nos alegra que se faga. Pero a pregunta é, volveuse a instalar outra vez uns focos sin o permiso administrativo, sin o trámite administrativo correcto, e por que non se trouxo a pleno mediante un recoñecemento extrajudicial de crédito o pago desa factura cando non había trámites administrativos feitos. Entendemos que vai ao amparo desa aprobación do crédito extraordinario, mas creemos que esa situación debería de vir ao pleno. Considera vostede xusto que a veciñanza de Vilas teña a súa obra sen rematar? Vai presentar vostede a factura correspondente a esa actuación que xa lle reclamamos no acceso ao parking 2 do municipal de Vilas? Porque en todas as facturas que revisamos na documentación que achega e na documentación que revisáramos en 2025, pois non vemos. Vostede dixo que fora feita con fondos propios, con recursos propios. Bueno, eu podo enseñar unha foto se quere, porque a indumentaria das persoas que ali traballaban, pois eu non creo que era a indumentaria municipal, non creo, de todas formas... Os fondos propios con quen execute a obra. Fondos propios con quen executa a obra. E a factura onde está? Pues non sei se está presentada. Sabes se está presentada? Bueno, vou acabar a relación e depois contésteme se quere. Preguntamos por rexistro e a resposta por rexistro foi que non. Entonces, entendo
entendo, de todas formas, se está presentada, pues agradeceríalle que non la amosara e, sobre todo, que acabe o proxecto de Vilas, que os veciños yo han de agradecer. Interrompiva porque quería preguntar, a obra a que se refire? A esa obra en concreta ou a obra de saneamento? Cando fala dos veciños. Son da obra de saneamento e da obra de mellora do asfaltado de Vilas, que aparece reflexado no proxecto en unha serie de tramos e faltan tramos por executar. Entonces, entendo que vostedes acaben o proxecto, favorezan a veciñanza de... Explico yo sin problema, non hai problema. Favorezcan a veciñanza de Vilas, cumplan co proxecto e, por outro lado, amosen esa factura que llevamos pedindo, pues creo que cerca de 8 meses. Pregunta número 2. Poñamos por diante que estamos encantados de ver que o mercado de Nadal funcionou. Poñamos por diante que estamos encantados de que a xente que ali participou pois, tuvera un rendemento do seu traballo. Poñamos por diante que quen organizou ese mercado de Nadal amosou que a proposta que fixo o Partido Socialista sobre a xestión indirecta dese espacio quizáis sea un modelo acaído para ese espacio. Pero resulta paradóxico que salvando todas esas situacións, a pregunta que lle temos que facer é o alcalde de Rianxo organizando ese mercado de Nadal vulnerou a ordenanza da Praza de Abastos, vulnerou o regulamento da Praza de Abastos, porque no artigo 4 poñía que se hai unha modificación na xestión dese espacio, esa decisión ten que vir a pleno. Entonces non veu. E a xestión foi indirecta. Moi ben feita, ademais. Moi boa iniciativa. Pero a situación que se pode dar, señor Bustelo, nunca pasa nada. Nunca pasa nada na parada do autobús, nunca pasa nada en ningún lado. Pero vostede imagínase que sí que pasa. Imagínase por un momento que sí que pasa. E iso debe ser o mecanismo inicial para garantizar a seguridade en calquer evento. Imaginar que sí que pasa. A pregunta, señor Bustelo, é: considera vostede que a xestión indirecta é unha boa forma de xestión tal e como amosou o mercado de Nadal? E a segunda é: vulnerou vostede o cumprimento do regulamento e da normativa que afecta ao mercado de Nadal, á Praza de Abastos? Pregunta número 3. Por que non se executa unha partida que aparece reflexada na documentación que nos envían en orzamento prorrogado? Hai unha partida de en torno a 10.000 euros, 9.000 e pico. Xa estaba en 2024 no orzamento, xa estaba en 2025 e agora volve a aparecer en 2026. Por que non se executa esa partida de mellora do Centro Cultural de Taragoña? 9.000 e pico euros que están aí e aparecen prorrogados dun ano para outro e non se executa ninguna obra de mellora nel. Entonces, bueno, isto é un documento que aparece aí reflexado. Eu só le colleo o documento e ver o que acontece aí. Por que a día de hoxe é sendo un criterio para perder a subvención? E este é importante, señor Bustelo. Sendo un criterio para perder unha subvención, eso pon nas bases da subvención. Por que non hai ningún cartel? E afectalle ao Partido Popular, porque é unha subvención que lle da Xunta de Galicia e entendo que eles queiran que se cumpre esa subvención. Entón, por que non hai ningún cartel identificativo da obra que se está executando na Casa de Don Antonio, no que ven sendo o Departamento de Servicios Sociais? E, sobre todo, por que non aparece a factura? Aparece unha relación de que se certifica unha factura, aparece un código, pero non aparece a factura reflexada en ese documento. Xa lle dixemos que íbamos a facer o seguimento desa obra. E a día de hoxe non temos claro de que se certificara o que. Non sabemos o que se certificou. Non sabemos se foi a copia de material, se está comprado, se non, se vai a concurrir a subvención, se non, se vamos a perder ou non. É dicir,
Eu creo que as bases, o que depende de nós, por lo menos eu creo que había que cumplilo. Cando se vai asfaltar Cartomil e a Cruz? Esa proposta inicial e esa exposición que fixo vostede de que o terreno tiña que asentar, bueno, eu creo que o terreno despois de 6 meses asentou ben, asentouse moi ben. Entendo que tuveron tempo para asfaltalo. Supoño que ahora será a disculpa das chuvias destas últimas 3 semanas o que retrasa un poquinho todo, pero xa levan meses de retraso nesa obra. Temos que preguntarlle por a protectora dos animais, por ese cumprimento da Lei de Benestar Animal. Señor Bustelo, anímolle a que non utilice a mentira como forma de goberno, nin a manipulación, nin as medias verdades. É dicir, o Partido Socialista foi claro en esa publicación e volvemos a remarcar e o remarcaremos e o explicaremos. O debate non é se foron 10, 15, 20 ou 30, senón é estamos cumplindo o protocolo da Lei de Benestar Animal. Estámoslo cumplindo. Oye, se estamos cumplindo, díganos, xa está. É dicir, e despois por que non se reúnen con quen lle solicita as reunións para poder ver esta situación e vostedes firman un acordo con outro concello sin falar primeiro con esta xente, porque ao mellor podíase facer en Rianxo e non temos que ir a Boiro. Non sei, falo desde a ignorancia de saber que se negociou e se había alternativas, pero deixo aí como unha opción de que en vez de ir a Boiro, ao mellor tuera que vir Boiro aquí. Reiteramos por un pleno máis a ordenanza número 12 e vamos ser un poquinho máis claros, señor Bustelo. Non se trata de un aspecto, non vexa como un aspecto negativo. Insístolle, e creo que se dixen esta palabra durante o pleno 3 ou 4 veces, lidere o cambio da ordenanza. Unha ordenanza que contén erros. Desde hai moitos anos, señor Bustelo. Desde hai moitos anos. Pero en algún momento o hai que corrixir. E se hai un partido que lle está dicindo que o hai que facer, porque senón está lle cobrando de forma errónea aos veciños. Como? Vostede dixo aquí, o seu traballo, o meu traballo é facer cumplir as ordenanzas. Iso dixo non aquí en esa ordenanza. Home, pois faga o cumplir, entonces. Faga o cumplir esa ordenanza. Rebaixelle o que se lle está cobrando aos veciños. Eso, unha, ou senón, a alternativa é refaga a ordenanza. Porque hai veciños que alegaron e non pagaron e outros veciños que non alegaron e pagan. Eso sí que é máis injusto aínda. Rogamos no pleno de novembro que se celebrara un acto, que había tempo e forma para que o Concello de Rianxo liderara un acto para celebrar o 125 aniversario do nacemento de Manuel Antonio en 2025. Foi unha conversa ao final privada e non vou a decir o que a resposta súa, pero eu creo que moitas veces a actitud e a forma de enfocar e encarar certas situacións pois defraudan e denotan un poquinho que non é de interés. Entón, creo que se teñen que replantear un poquinho de certas situacións de como están actuando en base a estas situacións e insisto en que seas promotor, en que seades promotores, en que atendades as demandas que se vos solicitan, porque non era contrario a celebrar este acto no ano Castelao e que había que remarcalo, ademais, porque tamén era unha data histórica. Necesitamos saber, con respecto a unha pregunta, con respecto á Lei de Benestar Animal, con respecto a ese proxecto, vendo que vostedes teñen un acordo xa con Boiro, o contrato de xestión do servicio da estancia e recollida de animais está vixente? Se está vixente, cando remata? Pregunta: por que non atenderon as demandas que dendo Partido Socialista e dendo Partido Popular e dendo BNG lle facemos pleno tras pleno tras pleno? Fago referencia á balaustrado do Campo de Arriba. O problema non é que caia ou deixe de caer. O problema é que despois quen asuma a responsabilidade de reparala é o Departamento de Obras. Sin un criterio
de patrimonio, sin unha actuación previa, sin unha valoración previa. Vostede está descargando a responsabilidade de calquera cousa que pase aí ao Departamento de Obras. A mí parece un feito grave. Así como nos parece grave, señor Bustelo, que se tomen medidas de limpeza sin ter en conta criterios de patrimonio. Nos encantados de que vostedes limpen e limpen máis. Que limpen máis. Encantados de que o fagan. Pero hai situacións que ten que haber un criterio detrás. E hai un departamento no Concello que seguramente poida aportar moito ao respecto. A balaustrada do colexio, señor Bustelo. Outra pregunta. Por que vostede non atende as demandas que me traslada o Partido Socialista? Había 6 meses que llo dixemos que estaba en risco de caer, que había hedras que estaban invadindo ese espacio, que xa estaba inclinada. Por que non escoita? Non é cuestión de ideoloxía, señor Bustelo. É cuestión, eu creo que vostede todo o que proveña desde este grupo o toma como unha ofensa, como un ataque. Recolle de vez en cando a algo, sobre todo no relativo á seguridade. Depois as outras cousas, se non quere, pois non as colla. Pero no relativo á seguridade, sí, porque somos uns pesados. Porque é importante para a veciñanza, porque é importante para o Concello. Rogos. Rogamos que se asfalte un tramo que falta en Abuín, que xa se notificou, que ten vostede seguramente innumerables documentación enviada por rexistro desa familia, que pagan os seus impostos e que a día de hoxe non teñen asfaltado. Espero que vaya na seguinte proposta que vostedes propoñan ese tramo, porque leva con mensaje de asfaltamos a Buín desde hai 2 anos. Entón, a xente necesita feitos. Rogamos que solucionen os problemas que están tendo os veciños do Porrón, as casas que viven cerca da praia do Porrón, en esa pista de acceso que ademais hai un negocio. Xa nos comunicaron que se fixaron unha serie de actuacións, pero non son suficientes. Hai que avanzar en garantir que esa xente poida acceder ás súas vivendas e ao seu negocio de forma correcta. Rogamos ao Goberno Municipal que aclare se o Concello de Rianxo está a prestar o servicio municipal de enterrador nos días laborables e en que condicións. Chegan queixas de veciños e veciñas, confirmadas tamén por a funeraria do municipio, que o enterrador municipal non está asumindo as súas funcións, e o que provoca é que as familias non teñan que asumir costes engadidos por servicios que deberían de ser municipais. Poñemos como exemplo un enterro celebrado o sábado no que era necesario mover unhas cinzas, unha actuación que podría terse realizado o venres polo servicio municipal e que finalmente foi cobrada por parte da funeraria, incrementando o custe da familia. Por todo iso, rogamos que se garanta a correcta prestación deste servicio e se eviten sobrecustes innecesarios ás familias de Rianxo. Rogamos que se solucione o problema que hai en Quintáns, en esas 6 casas que a día de hoxe están sen abastecemento en Isorna. Vostede prometeulle, o saneamento, vostede prometeulle que lle iba a solucionar esa situación a eses veciños hai 2 anos. Eu creo que é un momento de destinar eses 300.000 euros de gastos xerais a esa situación. Rogamos que dunha vez por todas fagan un plan de fontes e de lavadoiros. A día de hoxe, e despois dun ano e pico, non sabemos o que pasou en Rianxiño. Non hai ningún cartel indicativo, non hai ninguna situación en ninguna fonte municipal. Os veciños, e para non ir tan lonxe, o que hoxe lle fala levou a analizar a agua dunha fonte municipal para saber se podía beber ou non. E iso non é competencia miña, nin a responsabilidade miña. A responsabilidade da xestión das fontes públicas é do Concello. E xa lle dixemos en aquel momento. Seguridade, señor Bustelo. Seguridade. Nunca pasa nada hasta que pasa. Vostedes rogamos
Rogamos que nos informen de como está o estudio sobre o suelo industrial e que nos informen de cal é o estado de ocupación real do polígono e que nos informen sobre ocupacións futuras para ver se está cumplindo realmente os prazos que marcan as ordenanzas deses espacios. Rogamos que se elabore un PEMU, o Plan de Emerxencias Municipal, 2023-2024 e volvemos a remarcar en 2026. Non somos visionarios. Entendemos que para pechar un paseo ten que haber un criterio. E a xente empeza a preguntarse por que se pecha sempre o paseo e non se pechan outros espacios perigosos. Esa é a pregunta que se fai aos veciños. Entón, o que temos que facer é rogarlle que elabore ese plan de emerxencia municipal, que seguramente teña unha notificación da Xunta de Galicia para que así sexa, e ten a insistencia e perseverancia do Partido Socialista para que así o fagan. Rogamos que se abran os baños públicos. Xo dixemos e xa nos responderon que se abrían solo en verán en época de limpeza de praias. Busquen a alternativa, porque a veciñanza de Rianxo pasea polo paseo todos os días do ano, salvo cando está pechado, que últimamente son moitos, pero necesitan ir ao baño. Entonces, busquen a forma, busquen a alternativa de poder facelo. E rogamos que abran o baño que está en este edificio, unha demanda histórica do seu grupo municipal de Rianxo en Común, abrir o baño do Concello. Teñen a oportunidade de facelo ahora. Fágano. A xente está utilizando outros espacios e, sobre todo, se poñen un baño para que se poida utilizar, que sea un baño adaptado. Mobiliario urbano. É de interese para a veciñanza cuidar todos os espacios, non só o que pasa na Ribeira, co cual rogamos que teñan en conta o mobiliario do resto do Ayuntamento, do resto do Concello, que, como decía unha persoa que estaba na oposición hai non moito tempo, dicía hai que salir do Concello máis alá da Plaza Castelao. Pois sería interesante e acaído que se faga neste momento. Por cual rogamos que vostede revise o que pasa no resto do Concello. Moitísimas gracias. Ben, tomo nota dos rojos. Respecto da ordenanza número 2, xa contestei en innumerables ocasións, se ten dúdas, diríxese á Tesourería. En relación á protectora de animais, temos técnicos moi competentes e, por tanto, non me cabe dúda de que estamos cumprindo a normativa vixente. Non me consta a reunión solicitada por ninguén a respecto desto, e o proxecto está a súa disposición para velo cando... Perdón, señor Bustelo, podes ir? Eu sigo contestando, en todo caso. Pois pareceme moi ben. Preguntaba por a falta dun cartomil, se dixemos que tiñamos intención de facer o traballo ao remate do ano pasado. Non é disculpa ninguna, miren pola ventana, ven o tempo co que está, e que non se poden facer actuacións dese sentido se non queremos que estean levantadas aos poucos días, non? A obra de servicios sociais está en execución, vai estar en execución durante semanas, e non se preocupen que se hai algo mal pediránnos que devolvamos os cartos. Nunca pasou desde que estamos no goberno e seguro que non pasa tampouco con esta obra, non? Preguntaba por unha partida que está recollida nos orzamentos anteriores, no do 2026, en tanto que se prorrogou do 24, porque é unha partida que se prevé para a chega dunha subvención que se ven pedindo para este centro cultural de eficiencia enerxética e que nunca alcanzamos a puntuación mínima por motivos que se me escapan. Entonces está esa previsión aí porque temos intención de seguir mellorando o centro cultural e entonces cando pedimos a subvención polo importe máximo posible nós temos que facer unha chega do 20% que se corresponde con esa partida que se está prevista, non? Preguntaba polo mercado de Nadal, que considero que foi un éxito e para nada se alterou o funcionamento do mercado municipal nin moito menos. Foi unha actividade que se fixo dentro dese espacio por unha cuestión meramente climática que non tuvo que ver coa propia xestión do mercado a que se falaba, pero que non ten nada que ver coa actividade que ali se desenvolveu. Pode facer unha puntualización neso? Non. Bueno, máis sempre. En Vilas falta a
a depuradora por instalar, pideuse, houve que facer unhas modificacións que nos pideu Augas de Galicia, presentáronse as modificacións, Augas de Galicia ainda non autorizou a instalación da depuradora, mentre non está a depuradora instalada, a obra non se pode finalizar. E pola factura esta que preguntan, entendo que se non está aprobada ni na relación de facturas, evidentemente non está presentada por parte de quen executou, non? E respecto ás outras facturas, se é que non viñeron a pleno, é porque non correspondía que viñeran a pleno, e as que veñen a pleno son porque exixe a normativa que veñan a pleno, non? Comento algúns rojos tamén de antes, porque por aclaracións, falaba dentro do Grupo Popular pola cuestión das papeleras, hai un lote importante delas encargadas que están, se non chegan no que falta de semana, virán nas próximas. Preguntaba tamén por un asfaltado incompleto, entendín que era no antigo campo de fútbol de Santa Lucía, que foi onde se fixo unha actuación importante. Aí chegouse hasta o límite, con esa actuación hasta o límite da obra que se vai iniciar agora para dotar de saneamento esas casas. As casas teñen saneamento. Entón, agora, cando se mete o saneamento, o asfalto da próxima obra empata con ese asfaltado que se fixo. Entón, xa queda todo continuado. Trasladamos o da autovía do Barbanza, mas as outras cuestións relativas a pancartas e demais cousas que saliron. Comentar simplemente, efectivamente, que se levan unha serie de marquesinas as que eu añadiría incluso outras que teñen o lateral pendente de instalar en arcos moldes, na capela tamén pasa con un, efectivamente está pendente de facer. Tamén comentaba o tema do alumeado na estrada provincial de Quintáns, que ademais de que da situación que vimos tendo de falta de suministro de luminarias onde fai un tempo, súmase a recente caída dun raio cerca de Astilleros Carou, que supuxo tamén un importante dano, non só, tamén en vivendas particulares, pero tamén no alumeado público. Entón, casi viñamos de ter a cousa controlada, volvemos a ter un pouco eso descontrolado, porque tamén afectou a cadros eléctricos e demais, pero está a cousa en reparación, non? Comentaba tamén a cuestión da balaustrada, que temos comentado a intención de ir facendo os cambios da balaustrada por anacos, e así continuaremos. Hasta ahora os que se fixeronse por necesidade, pero a intención é ir facendo desmonte e montar de novo a estrutura asegurada previamente, non? Comentaba a cuestión dos pasos de peatóns. Recentemente pintáronse uns na zona do Brea Segade, pintáronse algúns máis, está previsto, así que deixe de chover, pintar tamén aquí varios na vila, pero, supoño que tamén habrá outros que ter en conta. Sería a cuestión tamén do pabellón municipal, que sigue, efectivamente, estando pendente de resolver certas cuestións que estuveron resoltas non, aparentemente estuveron resoltas durante unha temporada, pero apareceron novas filtracións noutros puntos. Estaba previsto que a empresa que executou volvera a finais do ano pasado a facer os traballos. Resultou imposible pela cuestión climática. Emplazámonos a esta primeira semana de febreiro. As previsións non son ahora moi boas, pero a ver se damos mellorado eso, e añadirei ademais polas boas, se non teremos que tomar outros camiños, evidentemente. E tomo nota tamén dos rojos que formulaba o BNG para o seu cumprimento. Non sei se no público hai algunha intervención. Sí? Eu, como público que asisto todos os plenos, exijo respeto por parte do señor alcalde. Xa en varias intervencións, deixándonos hasta o final e alargando o proceso do pleno, entendía que a hora de tocarnos falar a nós, pois que non estaba dentro do pleno. Evidentemente non, eu rogos e preguntas, pero un mínimo de respeto é o que exigimos. Xa que vostede non nos recibe, un mínimo de respeto. Primeiro, o RON, unha ferramenta fundamental para a participación cidadá. Fíjese, eu intento diccionar e falar o máis claramente posible para que se me entenda. Non miro por o micro, non me poño aí, intento que se me entenda. Co cual, o público que estamos aquí, que moitas gracias por
a súa disculpa de que non lle dou tempo, porque evidentemente si se deben aos ciudadanos. Vostedes están aquí por un servicio que elegiron vostedes darlle ao ciudadano. Non fai falta ser visionario tampouco. Ten que facer algunha pregunta ou algún rojo ou do No, estou dando un rojo, e o rojo é que vostede sea máis educado, por así decirlo. Pasa ao seguinte xa. Non teña esa atitude tan chulesca. Segundo, rogamos a ver canto tempo ten que pasar para que as balaustradas non acaben ca vida de algún rapaz, xa que hai un xardín con nenos xogando abaixo. O ron, necesitamos o ron para poder participar. E non fai falta que vostede poña na nosa boca que non nos fai falta, porque aquí a hora de falar esperamos hasta o final. Nós necesitamos o ron para poder explicar as nosas necesidades. Primeiro, comisión polo centro de día. Transparencia. Transparencia en todo, porque ao fin e ao cabo queremos saber canto se gasta nos nosos impostos facendo que a carreira política dun alcalde se transcriba e se dixan mentiras dentro dos medios de comunicación que costan unha pasta gansa, ademais. Estamos utilizando o liceo sin ter quen o abra nin quen o peche, soportando precisamente as inxerencias de unha persoa que está mal da cabeza e que se mete con nós. Non temos vixiancia, o que son as conexións eléctricas non funcionan, pero con relación ao máis importante que tamén queríamos decir era que unha das preguntas que fixemos foi por esa muller que non tiña o informe de servicios sociais e que hoxe, despois de 2 meses de haberlo dito aquí, sigue non tendo ese informe de servicios sociais. Pode vostede explicar, señora conselleira de servicios sociais, esa muller non ten acceso, esa muller non ten... Hola. Esa muller non ten acceso ao ingreso mínimo vital, porque lle falta precisamente un informe de servicios sociais desde xullo que se pideu para que poida ter acceso a ese ingreso mínimo vital. Tampouco ten acceso á cartilla da Cruz Roxa, porque lle fai falta ese informe. Sabemos por as nosas costas, nós personalmente, que leva 3 anos ter precisamente un informe. Rogamos, ademais, que aquí, diante do Concello, se poñan as medidas suficientes para que as persoas maiores, ao subir e baixar por as escaleiras, teñan onde agarrarse. E despois, por último, gustaríanos que, a parte de aprobar ese RON no que nós podamos participar, teñan en conta de que tamén hai que visibilizar que a necesidade do centro de día é imperiosa. Non espere vostede a que lle veñan aí as eleccións, como está dicindo nos periódicos. Queremos transparencia. Queremos saber por que costan as escaleiras de tronco 300.000 euros. 300.000 euros, unhas escaleiras que estaban feitas. O único que fixo foi poñerse ben o firme. Queremos transparencia, os vecinos. E queremos que a calle da Río de Vila, da Fonte, esa cristaleira que ten aí para que a xente se rompa as pernas, pois que se elimine. E nada máis, moitas gracias por a súa empatía. Moi ben, moitas grazas. Supoño que cando o importe ao que se refire das escaleiras ten que ver que as actuacións, o importe do que falaba das escaleiras supoño que ten que ver ca previsión de costas de varias actuacións que se fixeron e que se anunciaron xuntas e non por separado. En todo caso, do resto dos rogos tomamos boa nota e nada máis, moitas grazas.